Ola, aquí estamos xa, esperamos que me esteades escoitando perfectamente. Moi boas a todas as persoas que estades saudando por aí xa no chat, Roberto, Raquel, Queca, Cristina, Paula, Víctor, o propio Alberto que tamén saudou. Ben, espero un segundo que alguén me diga que me está escoitando perfectamente, senón o mesmo Alberto que me fai así coa cabeza que o estou vendo por aquí. E así xa empezamos. Vale, xa me fixo Alberto que sí coa cabeza. Sei que estades esperando a Alberto, que por certo ten moitas cousas interesantes que contarvos. Xa sabedes que este directo non ten nada que ver cos que fixen eu. Entón, como sei que queredes que xa veña, eu vou ser rápido. Simplemente vou lembrarvos un par de cousas, vale? A primeira cousa que vos vou lembrar nesta pantalla que aparece por aquí, vale? Aí vedes xa que está Alberto, vale? Aquí no Discord, vale? Se non estades unidos ao Discord, non vos preocupedes, penso que se todo vai ben, haberá un bot por aí que poña o enderezo do Discord para que vos poidades unir. O Discord, xa sabedes, é unha aplicación que vos avisa de todo o que publica a Consellería, toda a información en tempo real no voso móvil, e hai moitas máis cousas aquí no Discord, vale? Por exemplo, aquí información sobre prazos, podedes ver tamén, vale? Datas de interese, noticias da Consellería e moitas máis cousas, vale? Temos tamén aquí, se queredes seguirnos nas nosas redes sociais, temos aquí as nosas redes, vale? A página web, o YouTube, o Facebook, a canle Telegram, e temos unha novidade que é a canle de Twitch. Na canle de Twitch imos pasar a facer directos habitualmente, vale? Entón, se nos queredes ir seguindo en Twitch, xa digo, non vos preocupedes que vai aparecer aí de cada pouco mensaxes dun bot que vos vai ir dicindo, pois, se queredes unirvos ao Discord, pulsade aquí, ou se queredes unirvos á canle de Twitch, pulsade aquí, etc, etc, vale? Ben, dito isto, promocionado xa un pouco máis o Discord, hola María, hola Leticia, Nuria, promocionado xa un pouco máis o Discord para que vos unades, xa vos digo, eu penso que vos vai gustar, hai moitas cousas aquí interesantes. Máis cousas, no sorteo de hoxe non imos ter un sorteo só, como anunciei, imos ter dous sorteos. Hoxe imos tirar a casa pola ventá, eu vou sortear isto que vedes aquí, vale? Que é un amplificador de son para profesorado, do que xa fixen un vídeo na canle de YouTube. E Alberto tamén vai sortear algo, pero non vos lo vou dicir, que vos lo diga el despois cando entre, vale? E xa vos explicarei como vai ser os sorteos, vale? No seu momento. Despois, máis cousas. O próximo directo que ides ter na canle de YouTube, que ese xa o fago eu, o próximo directo vai ser sobre comisións de saúde e comisións de conciliación. Explicareivos o que é unha comisión de saúde, como se pide, e o que é unha comisión de conciliación familiar, e como se pide. En principio vai ser, deixademe ver, penso que vai ser o mércores 26 deste mes, tendo en conta que para ese día calculo que xa estén en prazo as comisións. Se non estivesen, pois cambiaría, e xa vos aviso por aí nas redes sociais de cando sería o novo día, pero en principio o día 26. Cando remate Alberto, vai ser cando respondamos a todas estas preguntas que nos deixastes, por certo, aquí no Discord, vale? Vedes que temos unha sección onde, por suposto, participastes, a verdade que nos sorprendeu moitísima xente, de feito ainda está poñendo agora a xente preguntas. Entón nada, Alberto e máis eu contestarémolas ao final, vale? E se quedase algunha, podedes ir poñéndonola por aquí, e se quedase algunha non vos preocupedes porque probablemente despois, como xa dixen que estamos facendo agora directos en Twitch, se nos fai moi largo o directo e quedan preguntas sen contestar, pois pasamos á canle de Twitch e xa continuo eu respondéndoas, vale? Penso que nada máis, quédame presentar a Alberto, que pouca presentación fai falta, penso que a maioría de vos xa o coñecedes, non? Profesor de matemáticas, experiencia impartindo charlas a opositores e opositoras, para min un placer que aceptase a invitación de estar na canle. Entón, se el vos quere contar algo máis sobre el, pois que o faga el, e voulle dar xa paso directamente a Alberto, vale? Nos, a min verédesme ao final, vale? Agora o protagonismo para Alberto. Veña, boa tarde. Hola, boa tarde. Non sei se me escoitades, se me podes confirmar
que me escoitedes ben polo chat, sobre todo para ver se me escoitades e me vedes. Vale, pero a ver se o resto. Perfecto. Moi ben. Pois entonces, primeiro de nada, antes de nada, vou vos mostrar a cantidade de preguntas que houbo para este directo a través do Discord, como vos comentaba Pablo. A verdade é que o Discord está funcionando super ben, sobre todo a hora de resolver preguntas e demais. Moitas delas, incluso moita xente facía preguntas e outra xente como que se apuntaba as preguntas xa feitas. Algunhas delas xa as fun recollendo para incorporar na presentación, que vamos ir falando, e outras delas as deixaremos para o final, como comentaba Pablo, para ver un pouquiño de que como tratalas ou demais, sobre todo a parte de FP, aínda que falarei de programación tanto para secundaria como para FP, pois había algunha cousa que deixei para o final, vale? Entonces, primeiro de nada, vou comezar presentándome, vale? Tedes aí abaixo as miñas redes sociais, e aquí vai a presentación. Un pouco a idea da presentación que fixen, despois das dúas que fixo Pablo de oposicións, vai un pouco centradas máis en... Opa, perdón. Vais centradas máis en número de persoas, bueno, en números estadísticos da oposición, cos temas, un pouquiño tamén a experiencia de como preparar a oposición, tanto sen preparador e sen utilizar unha academia de oposicións, vale? Entonces, o mellor tamén vos aporto ideas, non tanto de cara a este ano, senón se tedes que seguir intentando respecto a anos seguintes, pois pode ser así unha solución. Tamén me sorprendeu moito a cantidade de persoas que me estivestes preguntando dende o último directo de Pablo de oposición sobre a propia presentación da programación, tamén falarei deso, vale? Entonces, vou avanzar un pouquiño. A primeira diapositiva que tiña é de que falaremos, vale? Un pouquiño teño tratado en 5 puntos. O primeiro punto sería de presentación, quen son, un pouco canto tempo levo por aquí, e como me enfrentei a ese bosque que vedes aí á dereita, que é unha viñeta de Gijo Limón, que ten moitas viñetas sobre oposición, sobre Opocompis, que vos contarei tamén un poquinho despois. Utilizarei moitas viñetas dela, que xa utilizara varias veces. A segunda parte será como preparamos o grupo que formamos a oposición. Terceira e cuarta, cal é a primeira parte da oposición, temas e exercicios, e o cuarto, a segunda parte da oposición, vale? E o último, dúbidas. Se tedes dúbidas sobre o que estamos tratando, idesme facendo as preguntas. Se non é en concreto sobre eso, deixades para o final, para o apartado 5, e así somos un pouco máis dinámicos. Eu teño o chat aquí ao meu lado, calqueira cousa vou no ir consultando, vale? Entonces, vamos ir máis ou menos rápido con esta primeira parte. Antes de nada, todo o que fago, bueno, o que fago e que fixen e demais, intento utilizar licenzas libres para que todo o mundo poida compartir, distribuir e demais, incluída esta propia presentación. Entonces, xa veredes, cando comparta a programación, aparecen licencia Creative Commons e fago referencia a este libro, por se alguén non coñece as licencias Creative Commons, ven recollido un pouco a información sobre tipos de licencias e demais, por se alguén lle interesa, vale? De cara a poder compartir o seu traballo. A propia presentación, cando acabe ao final, vola comparto, porque toda a presentación ten links, vale? Links a diferentes apartados. Neste caso, o propio libro que se pode descargar. Non sei se aquí abre, sí. Entonces, como toda a presentación ten links, vola comparto ao final e así tamén a podedes vos reutilizar, ver ou demais, vale? Ben, primeiro, presentación. Vale, eu son ese é un debuxo de Juan Lunacha, que me agasallaron fai pouco no meu aniversario, e un pouco resume quen son. Por un lado, eu estudiei arquitectura, son arquitecto, vedes aí un pouco a escuadra de Cartabón, a vez gústame os puzzles, gústame moito origami, pero tamén son profe de secundaria de matemáticas, dende fai uns anos, vale? Entonces, todo o que teño de experiencia e demais intento leválo á aula e leválo tamén á hora de axudar os compañeiros coa miña experiencia. Entonces, resume un pouquiño quen son esta propia imaxe. Na propia ligazón da imaxe tedes acceso aos debuxos de Juan Lunacha, que son superchulos. Antes de nada,
quería empezar como me estivestes preguntando sobre a presentación da programación das oposicións, a xente que me preguntou enviei moitas outras presentacións que teño feito. Todas elas fíxenas eu na casa, a maioría. Estas, por exemplo, que vou ensinar agora do proxecto fin de carreira, sí que pedín axuda fora, pero normalmente sempre intento pensalas eu. Entonces, nesta presentación do proxecto fin de carreira, que fixera un blog para explicalo, vedes que é un tipo de encuadernación a través de cartón, cunha especie de sobre, con unhas gomas, e tamén un pouco con letras gravadas a láser na propia presentación. Vedes que se parece un pouco a que vos ensinarei despois da programación da oposición que entreguei, vale? Entonces, un pouco como referencia, se hai alguén que quere seguir buscando ideas, pois poño esta referencia tamén. Teño aquí referencias á memoria, aos planos, bueno, de onde vimos. Despois, outro dos puntos que tratei, tanto xa na carreira de arquitectura, era a elaboración dun podcast, e isto de elaboración dun podcast tamén o empreguei posteriormente en secundaria. Entonces, estes podcast de mulleres científicas foi no meu segundo ano dando clase, e o fixemos con alumnado de segundo da ESO do Instituto Agra de Leborís, da Laracha. Entonces, a través deles, fixemos pois podcast de 4 ou 5 minutos sobre diferentes mulleres científicas que quedaban recopilados pois nuns archivos de audio esas experiencias, e despois eles polo centro podían escoitalas. Esta experiencia que vos estou mostrando aquí incorporeina cando presentei a miña programación na oposición, é dicir, calqueira experiencia que fagades día a día na vosa aula, incorporadia, porque ao final o tribunal tamén valora cousas que estedes facendo. Ben, despois de cousas que xa fixen antes de entrar un pouco no mundo docente, vou directamente ao traballo fin de mestrado. Antes de entrar na docencia, eu fixen o mestrado de secundaria, e para eso tiña que facer un traballo fin de mestrado, neste caso sobre xeometría. Para eso, o que empreguei foi, por un lado, unha presentación que vedes aí en cartoncillo, e con motivos xeométricos estampados na portada. Entonces, a partir desa presentación con cartoncillo, aparecería un pouco a diferencia información que aparecería na publicación. Vou vos mostrar un pouquiño, aquí aparece o enlace co archivo, por se alguén é de matemáticas e quere profundizar un pouco máis, pero vou vos mostrar na propia cámara, un segundo. Vale, aquí vedes un pouco como é a maquetación, vale? Porque se os que me preguntabades. É unha maquetación cosida, feita con cosido simple, estampado directamente ao título, e despois xogando un pouco con temas de transparencias, con papel cebola, bueno, licencias gratis como os que vos decía ao principio, e, bueno, imaxes e demais. E ao final, na propia libro, ten como un bolsillo, vale? Que incorpora pois todos os anexos, vale? Neste caso eran anexos pequenos que para de follas manipulativas, entonces a idea era poder utilizar estes anexos como follas individuais. Ou de cara á programación, ao mellor non vos é cómodo, pero de cara a poder ter ideas para desenvolver cousas que vos diferencien a hora de presentar, pois presento vos por se isto, de repente tedes algunha idea. Vale? Entonces, isto está feito na casa. Bueno, o postos as tipografías non, ese con uns amigos que son de Coruña, que Manchea, que teñen un taller de imprenta, e a encuadernación a fío sí que é feita na casa. A impresión é impresa en papel A3, reciclado, como vedes aí, do traballo fin de mestrado. Vale? Ben. Eso, calqueira dúbida que vaya destendo, vadesme preguntando e demais. De momento, como a presentación, espero que non haxa dúbidas. Ben, experiencias nas opos, que é o que vimos a falar aquí. E ao final presenteime a 3 oposicións seguidas, vale? A miña primeira oposición foi no 2016 en Lugo, na que aparece, bueno, fun marcando as notas das primeiras probas en cada unha delas. Nesta primeira oposición que me presentei, saquei un 3,27,30, non estaban desglosadas a parte de exercicios e a parte de teoría, que nos últimos anos sí. Despois, no 2017 en Pontevedra, saquei moita menos nota, un 1,66, sacaron un 15 nos exercicios e un 2,43 no tema. E no 2018, que na da Coruña, foi na que aprobei. Na primeira proba saquei un 6,25,
que eran 4,89 nos exercicios e 8,3 no tema. Despois vos explicarei un pouco que porcentaxe vai a cada unha e demais. E na parte da programación e da unidade didáctica, que despois vos mostrarei, un 8,28, 8,59 na programación e 8,07 na unidade didáctica. Vale? Que derivou todo isto das oposicións? Pois eu antes do 2016 estaba traballando en Arquitectura Sen Fronteiras, nunha ONG relacionada coa arquitectura, e despois, posteriormente, o que fixen foi empezar no mundo da docencia. E xusto houve unha casualidade que nada máis pasar as opos no 2016, en outubro de 2016 chámanme para cubrir unha interinidade. Por lo tanto, no curso 2016-2017, con moita sorte, estiven durante todo o curso no IES Ramón Menéndez Pidal da Coruña, en Zalaeta. No 2017-2018, despois de cubrir o KDP, non me asudican por el, é dicir, restrinxí moita zona e non me asudican por el, pero antes de empezar o curso, asudícame unha sustitución que nada máis chegar ao centro dinme que se vai convertir nunha interinidade. Por lo tanto, estiven durante o 2017-2018 no IES Agra de Leboril da Laracha. Ese foi xusto o ano, no 2018, no que aprobei a oposición. É dicir, ese ano foi un ano que só tiña segundos da ESO, os 4 grupos de segundo da ESO, e foi o que me serviu para aprobar. No curso 2018-2019 estive no IES Urbano Lugris de Malpica, xa de funcionario en prácticas, e no 2019-2020 no IES de Pastorizo de Arteixo xa como funcionario de carreira. E neste curso, no curso 2020-2021, estou no IES García Barbón, que é o meu primeiro destino definitivo, de Verín, no que seguirei polo menos o curso que ven, e que seguirei en principio unha temporada, vale? Ben, ademais deso, quería mostrarvos outras cousas. É que por cada un dos centros os que vou pasando, gústame ao final de curso, sexa en suño ou en setembro, deixar un pequeno recordo a todo o profesorado co que comparto. Tamén é certo que todos os centros nos que fun son centros medianos ou pequenos, entón tampouco somos moitísimos profesores. Entonces, este foi o primeiro ano que o fixen, que foi o ano que aprobei as oposicións, no curso 2017-2018, e foi unha libreta para cada un dos profes en función do departamento que eran, e se vos fixades, despois cando vexades a programación, o icono que aparece aquí ten moito que ver co que utilicei na programación e que vos mostrei tamén despois. Entonces, isto era estampado na propia libreta, grafiado con láser e o logo do instituto por detrás e unha pequena cita. Despois, no curso 2018-2019, no IES Urbano Lugris de Malpica, collemos un dibuixo de Lugris e graveino directamente co nome de cada un dos profes por detrás de cada unha das libretas para quedar como recordo dese curso. Entonces, cada un dos profes ten unha libreta dese curso grafiada directamente co debuxo de Lugris. Vale? No curso 2019-2020 fun titor por primeiro ano, é dicir, era funcionario xa de carreira e fun titor dunha titoría de primeiro da ESO. A parte foi un ano raro, que foi o ano pasado do COVID. Entonces o que se me ocurriu é preparar unhas libretiñas para cada un dos meus titorandos e titorandas e darllas en suño cando viñeron polas notas. Estas eran un pouco as libretas estampadas con motivos de Space Invaders, e tamén unha pequena cita dentro cunha pequena papiroflexia que tamén iba adosada. Vale? E despois, por último, tamén para o profesorado, de isto xa foi en setembro, non foi en suño, elaborei outros tipo de libretas xa negras, nas que, a través de xogos de pezas de puzzle pegadas, pois montei unha libreta na que se recollía todo o traballo feito, vale? Entonces, antes de pasar ao seguinte e acabar a presentación, vos mostro directamente, bueno, esta, por exemplo, que non vos mostrei aí na presentación, era do Club de Ciencias, que tamén foi no curso pasado, no curso 19-20, co profesorado do Club de Ciencias. Esta é a de Malpica, esta é a de Laracha, e esta tamén é a de Pastoriza do curso pasado. É dicir, e despois eu os vou utilizando, sempre me quedo con unha, con dúas ou con tres, e vou nas utilizando pois pouco a pouco. É dicir, é algo como que me gusta bastante
e creo que a xente tamén, ao final, moita xente lle dá un pouco de reparo escribir nelas, pero creo que ao final son para empregar, e sabedes, por exemplo, a de Laracha, a primeira, a de, pois a xa teño toda usada. Vale? Ben, pois ata aquí a parte de presentación. Ben, quería falar de dúas cousas máis. Tamén, despois de aprobar as oposicións, no 2018, chamoume Elena Vázquez Abal, que é profe na Facultade de Mates, e daba clases no mestrado. Entonces, chamoume un día e dixome, se non te importa, vir a dar unha charla ao alumnado do mestrado e alumnado de matemáticas que queira ser profe para contarnos un pouco a túa experiencia. E eu dixen, bueno, pois sen problema, alá vou. Entonces, hai dous blogs, un que é este e outro que é este, no que queda recollido o que expuxen aqueles días. No primeira vez, no 2018, estaba eu solo, e no 2019, en vez de ir eu solo outra vez para contar o mesmo, dixen, bueno, vou invitar a unhas compañeiras que algunhas prepararan comigo a oposición e outras non, pero que cada unha utilizáramos unha ferramenta distinta para preparalas e expoñelo un pouco de maneira de coloquio. ¿No? Entonces, en cada unha das ligazóns tedes, por un lado, a presentación que empregamos, algunhas cousas utilicei na SOSE, outras non, e o enlace á grabación de cada unha das dúas. Polo tanto, como vos vou pasar a presentación, tedes acceso a ver todas as ligazóns, vídeos ou o que irades. Ben, antes desto, de pasarse ao punto 2, unha cousa que tamén me axudou moito desde o principio é empezar a formar grupo con toda a xente que está no mundo da docencia. O sea que eu no primeiro ano, no 2016, cando comecei, estaba igual ou máis perdido que todas vos. É dicir, ao final é normal estar perdidos ao principio. Entonces, pouco a pouco facer grupo e a través do grupo de profes de secundaria de Galicia, pois axuda a poder ir resolvendo dúbidas e cada vez saber un pouquiño máis de toda a información. Ben, pasamos ao punto 2. Como preparar as oposicións? Isto é o máis interesante e máis rompedor seguramente do que teñades escoitado ou demais. Entonces, para isto, eu, coa miña idea insenua, isto é do ano 2000. Bueno, isto foi unha viñeta que coñecí moito despois de Gijo Limón. E as viñetas de Gijo Limón van estar en toda a presentación porque síntome, bueno, non me sinto únicamente, senón todo o grupo que temos que preparamos a oposición xuntas, sentímonos moi relacionadas coas viñetas de Gijo Limón porque recrean moito o mundo da educación e das oposicións relacionadas con educación. E a dibuixante que o fai é unha opositora de primaria de Asturias, perdón, é unha opositora de primaria de Asturias e recrea un pouco todo o mundo da oposición. E un pouco o sorteo que faremos a metade da presentación vai relacionado con isto, vos lo contarei un pouco despois. Por que poño esta imaxe agora aquí? Porque directamente, como pensamos no 2016, bueno, foi xusto en decembro de 2015 preparar oposicións? Pois eu coñecía a dous compañeiros que tiveran durante o mestrado de secundaria. Entonces eles tamén iban a empezar a preparar as oposicións. Tiña unha compañeira de arquitectura que tamén. E coñecía a dúas antiguas alumnas de arquitectura que tamén estaban facendo, igual que a min, matemáticas pola UNED, que tamén estaban preparando as oposicións, incluso que se presentaran o ano anterior. Entonces, o que fixen foi directamente en decembro de 2015, é dicir, 6 meses antes da oposición, escribirlles un correo a estas 6 persoas e dicirvos, bueno, que vos parece se quedamos para preparar as oposicións entre os 6? É dicir, que significa preparar as oposicións entre os 6? Bueno, pois presentar os temas que vamos preparando cada un de nós o resto de compañeiras, quedar un día a semana para preparar exercicios, intentar ir avanzando todos máis ou menos a vez coa programación e ver como funciona. E a verdade é que todos me dixeron que sí. Entonces, o que pasou foi o seguinte. No 2016, na primeira oposición en Lugo, bueno, despois se conto, María, como se me ocurre un arquitecto presentarse as opos de secundaria.
no 2016, nas primeiras oposicións en Lugo, éramos un grupo de 6 persoas. O que facíamos era, como esas 6 persoas, cada unha estaba case nunha punta de Galicia, non estábamos todos, eu estaba na Coruña, pero había xente que estaba en Lugo, había xente que estaba traballando en Pontevedra, entonces, como todos estábamos desperdigados, cal era a solución para quedar? Pois directamente organizar videoconferencias nas cales cada sábado pola mañá presentábamos 2 temas por xente diferente, gravábamolos en YouTube e gardábamolos para poder revisualizar despois e a xente que non preparara o tema volverse a preparalos, vale? Que pasou no 2016? Pois ningunha das 6 persoas aprobamos, aínda que houbo unha ou dúas persoas que quedaron a piques de aprobar. Despois, no 2017, este grupo, como o resultado non foi malo e a xente quedou máis ou menos contenta, aumentou a 11 persoas. Que o que pasou? Que dos 6 que nos presentáramos o ano anterior, 2 persoas xa estaban traballando na lista de matemáticas, pero 4 empezamos a traballar ese ano. Polo tanto, a dedicación foi diferente. Era a primeira vez que traballábamos a parte de ser profes, durante todo o curso ou por sustitucións, entonces a preparación, queiras ou non foi igual que a do curso anterior. E no 2018, ese grupo que no ano anterior eran de 11 persoas, formamos un grupo de 5. E a verdade é que ese grupo de 5 funcionou moitísimo mellor que os 2 anos anteriores. Era un grupo de 5 persoas que xa levábamos preparando pois 2 anos ou 3 algúns, que máis ou menos había xente que sei que fora a academia, pero outras que non. E o que decidimos foi manter as cousas que nos funcionaron das veces anteriores, é dicir, quedar por videoconferencia cos temas funcionaba moi ben, era cómodo, eso mantivémolo. A parte de exercicios por videoconferencias non nos funcionaba tan ben, entonces o que decidimos foi quedar un día por semana, os xoves pola tarde en Santiago, nunha biblioteca e preparalos ese día xuntos, os exercicios, a parte práctica. Entonces o que facíamos era quedábamos ese día ali e levábamos exercicios dunha semana para outra, despois vos contarei como facíamos, e intentar compaxinar eso. Vale, vou respondendo as preguntas que van polo chat e tamén esta que teño aquí apuntada do Discord para ir avanzando en máis cousas. Preguntaba María como se lle ocurre a un arquitecto presentarse ás opos de secundaria. Eu a verdade cando rematei a arquitectura e empecé a facer matemáticas pola UNED, na que aínda estou. E a parte de ser docente era como unha porta máis na cal deixar aberta. Entonces, a partir de aí fixen o mestrado de profesorado de secundaria. Cando rematei xusto o ano que rematei o mestrado houbo oposicións, polo tanto non me puiden presentar. E 2 anos despois saliron oposicións. Eu sabía que sendo arquitecto podía presentarme a moitas especialidades, pero únicamente me vía dando clase de matemáticas. Por iso decidín presentarme a matemáticas. E máis ou menos tiña esa convicción e por eso me presentei sendo arquitecto. É dicir, sei que moita outra xente que arquitecta tamén está preparando os opos de diferentes especialidades, de buso, tecnoloxía, matemáticas, de deseño de interiores, bueno, moitas cousas diferentes, vale? Vale, entonces, o que comenta Pablo, se hai alguén que non atopa grupo ou academia ou preparador para preparalas, agora co Discord que temos organizado por especialidades, pois o mellor, se empezades a coñecer algunha outra persoa e xa tedes un pouco de trato con eles, pois ao final poder preparalo conxuntamente é un alivio e despois vos contarei tamén por qué, vale? Porque tamén ten moitos puntos a favor a parte de quedar e compartir apuntes. E por moito de que digades que ao final estades colaborando cun con alguén que vos pode quitar a praza, non é tanto así, senón únicamente nunha oposición estades case loitando con vos mesmos, que vos intentedes facer o mellor posible, e se vos o facedes o mellor posible, é a única traba que vades ter, por moito que haxa un número limitado de prazas e demais. E moitas veces estes grupos de persoas ni sequera, non creo que non coincidiu nunca, de que fóramos no mesmo tribunal. Vale, pregunta de Mabel no Discord. Como compaxinar preparación de temas, exercicios e programacións? Contovos un pouco como organizábamos nós. Nós facíamos sábados pola mañá, neste grupo presentábamos 2 temas. Estes 2 temas eran por xente diferente. Unha persoa preparaba un tema e outro outra. E a semana seguinte eran persoas diferentes que preparaban. Polo tanto, non tiñamos que preparar todos tema todas as semanas. E a xente que non preparaba ese tema o escoitaba igual, porque aínda que non preparase ese tema, ao final escoitalo, servía como referencia para poder despois, se lle caía ese tema e non o tiña preparado, pois saber algunha cousa.
e se lle gustaba o tema, preparalo nun futuro, a partir do que lle presentaban. Exercicios. Que o que facíamos? Pois directamente quedar un día por semana, xoves pola tarde, para resolver exercicios. Esos exercicios que intentábamos resolver, dunha semana para outra nos poñíamos como unha serie de deberes, por así decirlo, nas que profundizábamos en máis exercicios, chegábamos o xoves seguinte e compartíamos. Mira, pois eu este non conseguín facelo, ou este de repente non teño moi claro como vai, por onde o fixestes vos e demais. Entonces, eso era outro das liñas. E despois a programación foi algo un pouco transversal que o levamos un pouco individualmente, aínda que sí que fixemos algunha quedada na que resolver dúbidas. Que o que pasa? Que a programación ao final tamén é necesario ila levando un pouco antes da oposición. Tamén é certo que hai un período aí entre que se presenta da primeira proba a segunda, pois debe haber 2 semanas ao mellor que dá algo de prazo para dar un apretón, pero é necesario ter cousas avanzadas de antes, senón nesas 2 semanas non dá tempo, vale? Ben, espero ir resolvendo todas as dúbidas que van aparecendo. Ben, e aquí vou resolver a dúbida de Iobanca, que foi no Discord, con estas dúas viñetas de Gijo Limón que creo que todas tivestes que pasar algunha vez. Isto é o círculo que toda persoa opositora vai pasando. Dende o momento de soy la pera, é dicir, son aquí a mellor persoa do mundo, é tan difícil que non son capaz, creo que non aguanto, en plan, isto é imposible, nada, imposible, podo intentarlo, o que algo quere, e veña, non? Estamos como continuamente no ciclo das persoas opositoras e sobre todo en secundaria, neste círculo. Ou este outro círculo vicioso tamén de agobio total, poño máis pilas, extenuación, descanso, acumulase traballo, e case continuamente isto. Para que nos servía o noso grupo? Era que este círculo en todas as persoas do grupo non era compasado. Entonces, cando algunha das persoas do grupo estaba de baixón, de que non era capaz de levar a oposición xunto co traballo e demais, o resto apoiaba e intentaba axudar a superar ese momento de bache. E cando outra persoa, ao final, pasaba unha semana ou dúas, e o momento de bache xa non era desa persoa, que era de outra. Entonces, poder ter persoas ao lado que estén no proceso da oposición axuda moito, porque unha persoa que está fora do proceso de oposición pode axudar, pero non é exactamente igual que un compañeiro que está vivindo o mesmo que estades vivindo vos. Entonces, por eso eu creo que é importante ter apoio moitas veces, e non sei, porque como non fun a ningún academia, ningún preparador, se nas academias ou preparadores se forman esos grupos de xente nos que se relaciona un pouco unha persoa máis neste sentido ou non, vale? Entonces, esta pregunta era técnicas ou ideas que poñades en práctica que vos sirven para seguir adiante coas opos e non tirar a toalla. Sabendo xa que isto é unha carreira de fondo e que poda topar con algún impedimento ou imprevisto que che faga tirar a toalla. Pois eu creo que a técnica que nos empregábamos que ao final foi surtindo efecto, aínda que a día do grupo que preparamos queda unha persoa todavía que non aprobou, pero eu conto que este ano poida sacalas, é eso, ter un grupo de apoio, no que exista esa vivencia máis ou menos relacional ou que poda un pouco comunicar, pois mira, eso que me estás contando, sufrindo fai 15 días e mira como estou agora, que agora penso que vou conseguir superar e que isto vai ser máis ou menos doado. Vale? Ben, e a seguinte pregunta de Santi, tamén co debuxo de Gijo Limón, é organización para o estudio e descanso, compaxinar traballo e estudio, e a actualización continua. Vale, ahora contesto despois o de Javier, claro, que eu eso non o coñezo. Ben, eu creo que, por un lado, é necesario compaxinar as tres cousas: estudio, traballo, dormir. Eu o primeiro ano que preparei as oposicións estaba traballando, como vos contaba antes, en Arquitecturas en Fronteiras, e para eso, o único que me pedín foi os últimos 15 días antes da oposición como de vacacións, para darlle un impulsón final, pero creo que é importante estudiar, creo que é moi importante dormir, polo menos para min, non sei se para vos tamén, e despois tamén compaxinar co estudio. Traballo, estudio e dormir creo que é importante. E vedes aí un pouco a intersección das diferentes situacións, non? No centro, a persoa que é capaz de estudiar, de traballo e de dormir, opositores con superpoderes, vale? Ben, entonces,
eu creo que é necesario compaxinar traballo e estudio. Se vos vedes que o traballo vos quita moito tempo para o estudio, sempre se pode pedir unha licencia nos últimos meses que vos axude a avanzar máis no estudio e poder conseguir o obxectivo final voso, vale? Entonces, hai que ver un pouco compatibilidade. Que o que pasa se non durmides? Pois que ao final moitas das cousas que queredes reter, pois vades chegar moi cansos ao proceso de oposición. E iso tampouco é aconsellable, vale? E as cousas que estades comentando por aí, Javier, o das academias, que só atopo competitividade, salvo cun par de persoas, bueno, pois se existe un par de persoas, pois genial. E Pablo di que tiña moi bo recordo das academias, así que é como un pouco necesario, vale? Ben, máis comentarios. O que comentaba María, é importante ter a senda para planificar o estudio de forma coherente, iso é verdade. Nós tiñamos unha senda grupal, a parte da individual de cada un, nas que por semanas nos íbamos marcando, por así decirlo, retos. Vale, pois esta semana vamos mirar este tema, vamos facer uns exercicios, este exercicio. Que pasaba cando chegábamos á semana? Pois había cousas que non facíamos. Bueno, pois o que non facíamos quedaba para a semana seguinte, non nos agobiábamos por eso, porque sempre, por moito que planifiques, sempre vai haber cousas que ao final tes que replanificar, non? Entonces, por eso é necesario ter unha senda, pero un pouco flexible e que axude á hora de poder compatibilizar co estudio. Senón vos vades agobiar e non vais ser capaces. Entonces, ten que ser unha senda un pouco flexible, pero a vez tamén marcar vos datas para ver que avanzades, vale? Ben, comentades aí máis que cos compañeros da academia señal, moi ben. E despois comentaba aí para dormir, cando o insomnio non te deixa. Pois buscar alternativas, pois infusións de valeriana, buscar maneiras de relaxación antes de dormir, intentar desconectar, porque comentaban por aí, María, dormir para sentar os coñecementos e ter forzas para o día seguinte é super necesario. E iso é verdade, sobre todo se chegamos á oposición con un proceso longo de insomnio, estrés e demais, vai nos pasar factura. Entonces é necesario buscar esas maneiras para solventalo. Vale, cousas que comenta a Paula e completamente de acordo. Estar a tempo completo co OPO é casi peor, é peor que ter menos tempo. Costa aproveitar todo o tempo, estás algo farto de licencia, ou ningún dos 2 anos que estiven como profe, e por eso, porque tiña algunha compañeira que nunha das charlas que vos compartín antes o comentaba, de que o segundo ano que se presentou a OPO renunciou ao traballo para preparar solo a OPO. Que o que lle xenerou eso? Pois unha cantidade de estrés e de tempo dedicado á oposición que antes o día anterior a presentarse o examen tivo que ir por urxencias. Entonces, é necesario buscar momentos de equilibrio, vale? Se non tedes un traballo e estades a tempo completo coa oposición, buscades alternativa para compatibilizalo. Saír a correr, saír facer deporte, camiñar, quedar cos amigos. Non é necesario dedicarse ás 24 horas do día ou ás 12 horas do día á oposición. É necesario dedicarse as horas que irades, marcades, pois 4 horas. 4 horas ao día, 2 horas ao día, pero esas 2 horas ao día concentradas e demais, vale? Vale, e o que comenta Liliana, que ela foi á academia para marcarse os ritmos e os retos. Pero eso ao final, se na academia vos los marcan, señal, pero tamén os podes facer vos entre varios, vale? Vale, licencia non tes que alegar nada, é unha licencia por asuntos propios, podes pedir entre 1 e 3 meses cada 2 anos. O que pasa é que directamente durante ese tempo non cobras, é dicir, estás en soldo. Vale, entonces non é necesario, é unha licencia por asuntos propios que che concede a administración se hai suficiente número de persoas nas listas. Vale, Javier? Ben, o Pocopis 2.0. Isto éramos nós, directamente os sábados pola mañá. Cada un diante do seu ordenador, expoñendo os temas uns aos outros, escoitándonos e analizando un pouco cal era a realidade. Vale? Ben, este é un pouco tamén o proceso. Dende o proceso base inicial, ilusión, esperanza, sacrificio, frustración cando as cousas non salen, desesperación e ao final de todo o éxito ao que todos intentamos chegar. Ben, vamos a pasar xa case a primeira parte, a parte de xa de probas da oposición. E agora me diredes vos, vale, isto é unha oposición e o único que importa son as probas da oposición. Non. É dicir, en educación estamos ante un concurso oposición. Entonces, entran en xogo dúas cousas.
Unha primeira cousa é as propias probas, é dicir, os temas, os exercicios e demais. E outra cousa son os méritos, que é a parte de concurso, vale? O concurso oposición se forma parte das dúas oposición e non teñan méritos, poden non aprobar o concurso oposición, vale? E iso non lle dá dereito á praza. Entonces, é importante ter tamén un pouco un equilibrio entre as dúas. Que é o que pasou os últimos anos? Pois directamente, como hai un gran abanico de prazas no concurso oposición, os méritos, ao final, o único que sirven é para ordenar un pouco na lista, vale? Ben, pregunta de José Carlos, antes de pasar ao seguinte punto, é canto tempo lle dedicábamos os sábados? Pois lle dedicábamos un pouco en torno a 4 horas, 2 horas por tema, máis ou menos. Quedábamos en torno ás 10 ata as 2. Pero isto non era o único que lle dedicábamos, é dicir, a persoa que expuña o tema, previamente durante a semana, a semana ou as semanas anteriores, preparaba o tema, elaboraba o seu guión, despois falaremos un pouco de como preparar un tema. E ese era o tema que lle expoñía o resto, é dicir, que non era únicamente sábado e tamén un traballo previo que lle dedicábamos un pouco no tempo que cada un tiña, non nos marcábamos un horario, vale? Vale, despois vos explico dos méritos, non vos preocupedes que está todo recollido dos méritos, vale? Ben, importantísimo, que todas as persoas, vale, meu día a día antes de pasar á normativa. O meu día a día era, o primeiro ano, como estaba traballando en Arquitecturas Sen Fronteiras, traballaba polas mañás e pola tarde intentaba dedicarlle 2, 3 horas, depende do día, a preparar pois ou temas ou exercicios. Os anos seguintes, como xa estaba dando clase, os 2 anos seguintes, intentaba compatibilizar preparar as clases con preparar a oposición. Entonces, para eso, tampouco me agobiaba moito de non ter todos os días horas para preparar a oposición. Pero sí que me marcaba, polo menos durante a semana, ter algún día con 3, 4 horas para facer exercicios, preparar temas, e despois os días de quedada, os sábados pola mañá e os xoves pola tarde, pois tamén telos dispoñibles para quedar cos compañeiros para preparar os exercicios. Polo tanto, non é tan importante ter moitas horas, senón que as horas que dediquedes, se son 6 horas a semana, son 6 horas a semana, pero esas 6 horas centrados e demais nos exercicios ou nos temas. Se son 10 horas, son 10 horas. Non compensa estar todos os días 10, 12 horas preparando a oposición porque ao final bloqueámonos máis do que nos parece, vale? Ben, punto importante. Todos os que presentedes a oposición espero que teñades lido a normativa da oposición. E a normativa da oposición é este DOG aprobado o ano pasado, publicado o ano pasado, o 13 de marzo de 2020, que está aí a ligazón. Despois, cando vos pase a presentación, vades ver que están todas as ligazóns colgadas, así que non podes clicar en máis sitios das que estou clicando eu. E aquí aparecen en 188 páxinas todo, pois o número de prazas, que persoas pertencen a cada quenda, moitas das preguntas que facedes están todas respondidas aquí. Incluso dos méritos aparece recollido, como se valora a programación, cousas que vos falarei despois aparecen recollidas todas aquí. Entonces é importante ter non lido todo, pero se vos poder ler, señal, pero sí buscar as cousas que dúbidas que teñades porque todo está recollido na propia normativa, vale? Entonces, isto é fundamental. Este ano, o ano que ven, a que sexa do ano que ven. Ben, vamos pasar á primeira parte da oposición, vale? Primeira parte da oposición. Datos estadísticos, antes de pasar á primeira parte, que isto se me colou, debería poñelo un pouco antes. Había varias persoas que me preguntaban que se interesaban sobre o reparto de prazas entre os tribunais. Por exemplo, no Tribunal 1, no que hai quenda de discapacitados, entón hai menos de quenda libre. Vale, se nun tribunal queda con menos xente ou con máis, etc. Vale. Eu todos os anos o que fago directamente é, todos os anos, antes o facía máis porque formaba parte de, eu participaba no proceso, agora é como un pouco máis, se me teño tempo e lle dedico. Entonces, o que se fai é, o que se fai é directamente o número de persoas opositoras, neste caso de matemáticas da oposición de 2021, é dicir, deste ano, hai 782 persoas. E hai 10 tribunais. Se vos bloquea por momentos, avisádeme, senón... Ui, pois deixademe ver unha cousa. Intento pechar aquí algunha cousa que teña peor. Agora mellor ou igual? A ver, vamos buscar. Vale.
Genial, pois sigo. Se son cortes dun segundo non pasa nada. Avanzo entonces. Entonces, o que se fai directamente é dividir o número total de persoas, os 782, entre o número de tribunais. É dicir, neste caso quedarían 78. Que é o que pasa? Que como quedan 2 persoas, pois serán para os 2 primeiros tribunais. Isto podes facer máis ou menos vos agora, cando se publique xa o listado oficial, vades ver de que persoa vai a cada tribunal. Así que isto é un pouco por tanteo agora, por matar o tempo e ter un pouco unha idea de en que tribunal vos caedes, vale? Ben, entonces, quen vai no Tribunal 1? No Tribunal 1 vai toda a quenda de discapacitados, que é a quenda D, e este ano empezase na letra S. Entonces, no Tribunal 1 colledes todos os que vayan na quenda D, contades cantas persoas hai, e a partir de aí avanzades a partir da primeira persoa que se apelide coa letra S ata chegar ao número de persoas por tribunal. Unha vez que cheguedes ao final desa persoa, é dicir, ao final do número de persoas, empezaría o Tribunal 2. Así, ata o final. Se chegades ao final da lista, a seguinte persoa en formar parte dese tribunal, nesa mesma orden, sería que se apelide por A. Así, cada unha delas, vale? As outras quendas, tanto a quenda B e a quenda E, que eran os de cambio de especialidade e o adquirir unha nova especialidade, non influe tanto no reparto. Incluso houbo anos que estaban todos no Tribunal 1 e houbo anos que se repartiron entre todos os tribunais. Así que o que vos interesa a vos únicamente é a quenda de discapacitados, que vai no Tribunal 1, e a quenda de libres, que empeza na letra S e se reparte entre todos. Vale? Ben. Ben. Vou lendo por aí, despois vou responder algunha cousa máis. E despois, eu como eso, teño ansia, que decía Liliana, fago cousas estadísticas como esta, que é directamente analizar cantas persoas de cada tribunal se presentaron nas oposicións anteriores, que media sacaron, cantas desas persoas na primeira proba sacaron máis de 5 ou menos, e demais. Entón, isto é un pouco cousas estadísticas que podes vos sacar os datos das notas de oposicións de outros anos e facer un estudio, vale? Entón, aí a partir de aí, vedes. Ben, preguntaba a Keka cantas horas o día dirías que preciso dedicar. O ano que aprobei, tamén era certo que era o terceiro ano que me presentaba e había cousas que xa tiña preparado desde anos anteriores, podía dedicarlle de media entre 2 e 3 horas o día. Tamén é certo que estaba preparando clases para a eso, a posición, pero había outras cousas que non, vale? Ben, pregunta de María Pilar. Que pasa cos interinos e sustitutos? Temos que presentarnos este ano? Non, pero falarémoslo despois. Agora vou co de tema de probabilidade, que creei vos unha para vos. Ahora falo vos deso. Ben, entonces, isto é o de mates, vale? Ponderación da primeira proba. Aquí vos paso un primeiro link, vos lo vou pasar xa polo chat. E como se analiza a ponderación da primeira proba. Na primeira proba entran dúas cousas, vale? Entra unha parte A, que son exercicios, e unha parte B, que son temas. Vedes aquí, parte A, exercicios, parte B, temas. Que pasa se na parte A de exercicios saco un 3? É importante que tedes que sacar sempre, para que faga media, para poder aprobar máis de 2,5 nas dúas partes, vale? Entonces, se nos exercicios saco un 3 e no tema saco un 8, teríades un 5, vale? Por que? Porque os exercicios valen o 60% e o tema o 40%. Por iso estaríades aquí falando dun 5. Se en cambio nos exercicios sacades un 4, bueno, un 10, vamos a poñer que nos exercicios sacades un 10 e no tema un 3, estarías de media cun 7,2. Vale, entonces, isto nos permite un pouco analizar en función que é o que nos interesa máis, sacar unha boa nota en exercicios ou sacar unha boa nota no tema. A nota da parte práctica, é dicir, dos exercicios, é moi importante, porque é o 60%. Entonces, se sacamos máis ou menos unha boa nota nos exercicios e o tema non o facemos mal, podemos aprobar. Que o que pasa que se sacamos mala nota nos exercicios? Pois que pode non chegar ao 2,5, entonces é difícil superar esa primeira parte, vale? Que o que pasaba o primeiro ano que me presentei eu? Que únicamente nos daban a nota que era 3,27 total. Entonces non sabía que nota me servía a partir de aquí analizar un pouco que posibles casos hai, vale? Ben.
Ahora despois respondo o das dúbidas das plazas, vale? Se non o respondo ao final. Sigo. Como fixen eu para preparar os temas? Vamos a empezar polos temas, despois falamos dos exercicios. Ben, eu vin esta viñeta de Gijo Limón antes de preparar a oposición o meu terceiro ano e dixen, pois sí que me parece interesante, vou comprar un rollo de papel de 60 centímetros, imaginadevos, é dicir, 60 centímetros de ancho para escribir un tema. Entonces, eu compro un rollo de papel de 60 centímetros de ancho e vou escribir todo o tema neste rollo de papel. Non sei canto vai durar, entonces empezo por arriba, como se fosen folios, empezo a escribir por columnas e vou cubrindo cada un dos temas. Cando chego ao final, fago todas as columnas, cando chego ao final, corto o papel. Entonces, o que me fixen foi un póster dos 20-25 temas que preparei que colguei pola casa. Isto que vedes aquí, por aí por arriba, é a miña casa cos pósters dos temas colgados, vale? Entonces, para que me servían estes pósters dos temas colgados? Para dúas cousas. Primeiro, eu xa tiña preparado o tema, xa o tiña resumido, o escribía, o escribir se che van quedando cousas e fixando na cabeza. E unha vez que o tiña escrito, se eu me achegaba á parede onde estaba o tema, a hora de repasar non tiña que pasar follas, senón directamente iba lendo, isto xa mo sei, pois me salto a seguinte parte. Isto xa mo sei, pois me salto a seguinte parte. Entonces, a hora de poder revisar ou repasar os temas, era como super cómodo, vale? Era como super cómodo poder reutilizar eso, os temas vistos directamente nun panel, vale? Mostrados nun póster, por así decirlo. Entonces, vale, que pregunta aquí de Suso. Normalmente nos temas dice que está ben poñer algo de relación co currículum. A miña dúbida é se poñer neste apartado en que curso se ve cada cousa. Exemplo, as ecuacións de segundo grado ven en segundo, bueno. Porque unha cousa é o que diga o currículum e outro que fai cada docente. Entonces, eu recomendo os temas estructuralos da seguinte maneira. Empezar por un índice. Isto é recomendación, é dicir, nos temas, hai algunha pregunta despois, non hai ningunha rúbrica que indique directamente como temos que poñer puntos a tratar e demais. Únicamente temos un título. E ese título será todo o que teñamos que poñer, con máis ou menos profundidade. Entonces, o primeiro que temos que definir é todo o que vamos a tratarnos no tema. Entonces, é moi importante que teñades un índice dos temas que preparedes. E a partir dese índice é o que vais de servir para desenvolver vos o tema. Entonces, definides un índice, e nese índice explicades todos os puntos do tema. Eu recomendo pois facer o primeiro punto ou o último, que relación existe entre ese tema co currículum das vosas materias. Por qué? Porque ao final o que vos está avaliando é profesorado das vosas materias. Entonces, que demostredes que coñecedes o currículum, aínda que non se valíe nesta parte, estades demostrando xa unhas certas habilidades, vale? Ahora Paula despois responde dos temas coa probabilidade, que vai despois. Entonces, é importante ter eso, índice, despois a relación co currículum, despois o desenvolvemento do tema con máis ou menos puntos e con máis ou menos profundidade, e despois o tema da bibliografía que todo o mundo comenta, eu sí que mirei algún libro para diferentes temas, pero a hora de presentar na propia oposición, eu non recordo, pero creo que nin sequera cheguei a poñelos, porque tampouco ao final me parecen tan importantes. Pode ser algo distintivo, pero non me parece aí super importante. Entonces, eso, creo que sí que é importante unha relación co currículum e non co que dá cada profesor, senón directamente co que aparece no currículum, nin co que aparece nos libros de texto, senón no currículum. É dicir, vamos á normativa base. Vale? Paso 2 para preparar os temas. Ben, se xa solo cos pósters non me chegaba, o que fixen tamén o meu terceiro ano, estas dúas cousas, o dos pósters o dos audios, foi o meu terceiro ano de oposición. Foi directamente gravarme cada un dos temas que tiña preparados, gravalos en audio. E que significa gravalos en audio? Pois intentar ler o que tiña no póster en torno a 15-20 minutos, non máis. É dicir, facer os temas lidos. Nin sequera me paraba, collía directamente o tema que tiña preparado, o lía, e o gravei directamente con micro. Entonces, despois me permitía escoitalos en calqueira momento. É dicir, eu iba a traballar ao instituto, a Laracha, puñame no coche o tema e iba escoitando o tema, e repasando, eu na cabeza. Collíame os meus cascos e demais, puñame diante do póster e iba escoitando o tema lido por min e a vez o iba vendo no póster correspondente, vale? Entonces, ao final son como elementos que nos poden axudar a
analizar esa realidade, vale? Entonces pode ser así unha cousa maiores para traballar. Ben, un segundo. Vale, esperad un segundo. Vale, sigo coas preguntas. Crees que é mellor levar máis temas menos preparados ou levar menos temas moi preparados? Con moi preparados me refiro a citas de autores, datas, leis, teorías, bibliografía. Con menos refírome a desarrollarlos, pero sen apoiarse en autores. Eu recomendo non preparar moitísimos temas, senón os que preparedes, levalos ben preparados. É dicir, tampouco teñen que ser super detallados, pero sí, que se note a diferencia. Non compensa levar moitos mediocres, senón que os levedes ben. E despois vamos ver co tema de probabilidade, vale? Que ao ser de matemáticas, esta parte de números é a que máis vou traballando. Despois, tips para técnicas de estudio para memorizar todos os puntos dos temas que nos axuden reter memorizar, sabes, contei dúas cousas. Facelos en tipo póster ou facelos directamente en audio, vale? Entonces, ambas cousas vos axuda a reter. Que vos recomendo eu? Que non intentedes aprender, eu polo menos é o que uso, non intentar aprender donde a primeira palabra ata a última de todo o tema. A min non me surte efecto. Eu prefiro ter claro cal é o guión, saber os conceptos e a partir de aí o día da oposición desenvolvo o tema como se fose de cero. Non é de cero porque hai moitas cousas preparadas, pero non queres saber palabra por palabra as cousas unhas que van detrás de outras, senón vos lle dades un pouco vida, non? Ben, e hai algún documento tipo para avaliar os temas? Non, únicamente o título. É dicir, únicamente o título e ese título se desenvolve. Non quere dicir que un tema desenvolto que trate uns puntos e outro que desenvolve que trate esos puntos ou outros, poden sacar os dous un 10. É dicir, sempre que traten todos os puntos do título e despois profundicen máis ou menos, poderían os dous sacar a máxima nota. Vale? Vexo que por aí tamén hai máis xente que grava os temas e que os ten gravados. Non sei canta xente, polo menos fixo dos pósters. Coñezo algunha persoa máis que me enviou as fotos, pero non sei se máis xente... Vale. Preguntaba a Paula, sempre che caeu algún dos 20-25 temas que dis que levabas? No, o primeiro ano sí que me caeu tema, o segundo non, e ao terceiro me volveu a caer algún dos temas que levaba, sí. Vale. Última parte dos temas. Probabilidade dos temas. Para eso fixe esta aplicación que vades poder usar sen ningún problema. Como son de mates, ao final lo de GeoGebra é algo que temos aí bastante xunto, entonces calcular probabilidades tema. En canto acabemos isto de probabilidade dos temas e vos conte, facemos o primeiro sorteo que vades ver de que vai. Vale, entonces, vou vos explicar como vai e despois podedes cacharrear. É o que di Liliana, é o que ten a estadística de probabilidade que sempre se traballa pouco, pero que ao final é importante. Vale. Que hai xente que preparou pósters, pero en pequeno, e agrupados por materias. Outra cousa que non vos falei. Moitas veces é interesante que hai temas que están relacionados. Entonces, moitas veces preparando un tema, estás preparando 2 ou 3, porque ao final outro tema podes escoller cousas dese. Entonces, se sabes cando preparedes os temas, intentades ser o máis prácticos posibles, porque podedes buscar puntos en común entre temas e ao final preparades un e estás preparando 3 a vez. Vale? Entonces, buscar esa relación. Ben, como funciona esta aplicación? Ben, incluso lle puse aquí un botón para simular sorteo de oposición. Aquí, dependendo da especialidade, se sortean 5, 4 ou 3 bolas. Supoño que cada un sabe cantas bolas se sortean na súa especialidade. Se non, mirei na mañá, e se non recordo mal, 5 bolas eran case todo, 4 en música e artes escénicas e 3 en primaria. Entonces, o primeiro que tedes que escoller é cantas bolas se sortean. Neste caso, eu matemáticas son 5. Vale, son 5 bolas. Despois, poñer o número de temas que tedes. Vos tedes un listado de número de temas, poñedes aquí o número de temas que tedes. Imaginadvos, eu en matemáticas teño 72. E despois, cantos temas tedes preparados, vale? Por exemplo, 20. Vale, pois con 20 temas preparados, que caia algún deles, é dicir, que caia 1, 2, 3, 4 ou 5, tedes unha probabilidade de 81,42%. Vale? Que indica aquí abaixo? Se ti estudias un tema máis, por exemplo, se estudias 21,
esa probabilidade aumenta en 1,79 puntos. É dicir, sería 83. Vamos a facelo, 83,21. Se estudias un máis, 84,86. Que o que pasa pois, a partir dun determinado punto? Pois a partir de 27, creo que eran temas, máis ou menos. No, 17 non, 27. Fixadevos que cada vez que estudiades un tema non subides ni sequera un punto. Por lo tanto, tampouco é moi interesante estudiar moitos máis de 27 porque xa estades no 91,27%, pode non caer tema, é dicir, sempre pode haber o caso de que as 5 bolas non caian, tedes aí un 8,8% de probabilidades, pero ao final intentar estudiar moitos sempre xenera que levedes peor preparados o resto, vale? Entonces, aí vedes un pouco como se pode xogar con isto, vale? Se só desde primaria, 3 bolas, non sei cantos temas son en primaria, vamos inventar, 54, e tedes preparados 20. Pois aí estaría calculada a probabilidade vosa, vale? E despois implementei tamén un último botón que é simular o sorteo. Sí, ahora che digo, Paula, que fagas cando non che cae un tema. Que é simular o sorteo. Entonces, o botón de simular o sorteo é moi divertido porque directamente vos aparecen aquí 3 temas escollidos ao azar. Neste caso, para, vou poñerme outra vez en mates, 5, 72, me aparecen directamente os bolas 41, 60, 50. Bueno, que aparece 60 2 veces porque teño que mellorar isto. Voulle dar a recalcular para que non me aparecen 2 veces a mesma. 29, 42, 36, 70 e 54. Pois estes serían os temas que saen. Se queredes recalcular, son 25 primaria, vale, gracias Leticia, que non tiña nin idea. Dades a recalcular e aparece aí as bolas correspondentes. Se só tedes 3 bolas, pois só aparecen 3 bolas, vale? Entre 25 temas. Vale? Entonces, aí vos aparece directamente o cálculo de probabilidades para calqueira de os temas que preparedes. Vale? Entonces, aí podedes xogar todo o que queirades. Vale. Señal, o de María das láminas grandes, vale. Paula, que faz se non che cae tema? Chorar? Non, intenta sempre facer algo. É dicir, sempre que vas, intentas facer algo. Sobre todo se na parte anterior da parte práctica che saiu ben. Imagínate que ti na parte práctica sacaches un 7, un 8. E o tema non che cae. Non che cae un dos que tes ben preparados. Pero che cae un que pode ter relación con algo do que tes preparado. Pois intentas contar todo o que sabes. Vale? Depende, Javier, depende da especialidade. En secundaria hai especialidades con 72 temas, con 71, con 69. Entonces, por eso vos deixo que cada un poña o número de temas e as bolas, vale? Que cada un... Vale, como se accede a aplicación? Vos la volvo a enviar. Ben, entonces, o que vos estaba contando, que me saltei... Que preguntaba Manuel se foron 4. No, agora son 5. Agora mesmo son 5 en secundaria. Vale, Paula, se non cae tema, pois intentar co que sabes trasladar o que sabes no tema que che caeu. Que non é o teu, bueno, non é o teu. Se consigues un 2,5 e na parte de exercicios ates ben, vas a conseguir máis ou menos puntos. Se é o teu primeiro ano, compensa que polo menos contestes o máximo que poidas, ainda que non sexa o teu tema, porque ao final a túa nota, a orde no que estés na lista de sustitucións vai ser esas notas. Por lo tanto, é moi importante que intentedes o máximo cos vosos temas. Vale? E despois, vamos a pasar, creo que... Vale, parte de exercicios, bueno, eso depende moito de cada especialidade, por eso non o tratei aquí, vale? Eu sabería dos casos de matemáticas, non sei das outras temas. Pero hai un estudio estadístico tamén que fixen en relación nas oposicións 2017, 18 e 19, sí. Que foi estudar a relación entre notas de exercicios das persoas que se presentan con notas de temas, vale? Entonces, vedes un pouco aquí a relación entre as persoas que aprobaron, que estas persoas que están por aquí, por riba, e as persoas que non superaron esa primeira proba. E vedes que hai moitas que se quedan en torno a cero. Vale? Entonces, hai moita xente que ao final directamente chega, non lle taca tema, ou os exercicios non lle saen, entrega en branco e marcha. Por lo tanto, eu recomendo sempre intentalo, porque podes ir subindo e de repente sair o voso tema, vale? Vale, ahora che contesto, David, o que preguntabas.
Isto foi no 2018, vedes que incluso aquí o límite está un pouco máis difuso. Si que hai unha liña que marca aí o límite dos aprobados e dos non aprobados, pero o límite está moito máis difuso no 2018. Estes son casos todos de oposicións de matemáticas de Galicia, 2017, 18, 19. Estes no 2019, vale? Un pouco distribuídos, torno nota de exercicios, nota de temas. E analizado cada un dos círculos e unha persoa, en función da cor tamén vemos os tribunais, vale? Resposta do de David. É mellor escribir o tema seguindo a orde dos apartados ou mellor redactalo dunha maneira global para tocalo todo? As dúas formas son válidas. Sempre que trates todos os puntos, se ti te sintes máis cómodo tratando de maneira global e vas tocando todos os puntos, incluso eu, se o tratas de maneira global, sí que marcaría, o mellor, os puntos que vas tratando, pois, subliñando algunha das palabras ou marcando pois que os epígrafes do tema, do título, os estás usando. Entonces, en función deso, que o tribunal o vesa cando ti o leas ou eles despois o analicen, que está tratado todo. Vale? Entonces, poder traballar de maneira global. Vale, antes de pasar á segunda parte da proba de oposición, que é a programación e das unidades didácticas, creo que vou necesitar a colaboración de Pablo porque quería facer un sorteo. E o sorteo é directamente, sí, do libro de Apocalipsis de Gijo Limón ou 1, 2 ou 3. Directamente as publicacións de Gijo Limón estaban en 3 tomos diferentes, publicadas por Foster Edicións, e sacaron un tomo, un monográfico que reúne as 3, vale? Entonces, aquí moitas das viñetas que vos mostrei aparecen recollidas e creo que para calqueira opositor ou opositora que se tercie, mirades a da lámina de buso para escribir os temas, debería ter un libro de Apocalipsis para ir analizando cada unha das viñetas porque seguro que todas elas sufrístelas ou sufrirelas no voso día a día, vale? Entonces, para sorteo, que diga Pablo como vai. Xa ando por aquí, xa ando por aquí. Non sei se me Ben. escoitades, supoño que sí. Alberto xa sei que me escoita. Pero é importante, sí, pero non é sei o importante que me escoito o resto, claro. Supoño que sí, porque o micrófono Sí. está recollendo o Sí. son. Estoy escoitando polo... perfecto. Sí, escoitase, vale. Vale, pois para sortear o libro de Alberto, xa que a verdade é que Alberto está o facendo maravillosamente, estamos aprendendo moito con el. A palabra clave que ides ter que poñer no chat vai ser... Vou volver a escribir agora no chat, vale? Ben. Vai ser a palabra que vou escribir agora mesmo é tal e como a escribín, vale? Fixadevos, porque é unha palabra un pouco rara. Non é tan rara, é o que é Alberto. Veña, vai. Tardará un segundiño en aparecer. Entón, quen escriba iso entrará no sorteo do libro de Gijo Limón. Xa vexo que estades escribindo por aí, crack, a tope. Pena ter só un libro, Alberto. Bueno, é dicir, se hai alguén que os quere demais, hai na propia editorial hai incluso os tomos por separado e o tomo completo, entón. Só pola publicidade de Gijo Limón deberíanos mandar uns 10 exemplares polo menos. Vale, a xente sigue participando. Moi ben. Si, vamos deixar nada, un minutiño ou dous para que a xente escriba. Deixame un minuto. E non lle vou dar para poñer dúbidas porque senón as dúbidas se borrarían ao segundo entre que escriben crack polo medio. Non te entendín, Alberto, non sei a que te refires. Que non, que digo, que iba a preguntar se había alguén que tiña dúbidas, pero non compensa. Sí, non é agora un momento. Vale, Pablo, recórdalles o de, en plan, a xente que este suscrita, bueno, non suscrita... Sí, bueno, a xente que está unida a Canle vai ter máis posibilidades, vale? A xente que está unida son as persoas que están pagando mínimo 0,99 ao mes. De feito, curiosamente, acaba de sair aí unha mensaxe do bot que di ao final do directo sortearemos un amplificador. Pois aí, quen se queira unir vai ter un pouco máis de posibilidades de que lle toque o sorteo, vale? Concretamente, hoxe non o estades vendo porque pola situación técnica que temos aquí, pois non podo agora amosarvos a pantalla, pero exactamente
os que sodes membros da canle ides ter 5 veces máis probabilidades de que vos toque, vale? E despois no sorteo que vou facer ao final, que vai ser, bueno, xa o dixen antes, pero ensino outra vez, este amplificador, sortearémoslo ao final de todo o directo. Aí ides ter máis de 5 posibilidades por cada participación de alguén que non sexa membro, vale? Así que se vos queredes unir á canle e apoiar este proxecto, pois xa sabedes, tedes que unirvos aí e ler a información que aparece. E despois tamén, pro segundo sorteo, para que o vaiades facendo, pro segundo sorteo, vai ser requisito seguirnos en Twitch tamén. Poñovos tamén por aí o enlace a Twitch, pulsades aí, registrádevos en Twitch e dadeslle a seguir, e para sortear o amplificador vai ser requisito tamén, vale? E ben, penso que xa está todo o mundo participando, hai aquí máis de 100 persoas, xa non me aparece máis o cómputo, pero máis de 100 persoas participando no sorteo. Así que vou pasar a sortear e vai aparecer Elvira, Twitch, non. O de Twitch é inscribirse en Twitch, non hai que poñer a palabra Twitch, vale? O de Twitch... A palabra é crack. Claro, a palabra é crack para participar no sorteo, Elvira. O de Twitch é unirse a Twitch na ligazón que acabo de poñer agora varias veces no chat, pero é pro segundo sorteo, vale? O de Twitch é pro segundo sorteo, que está xente escribindo Twitch no chat. Vale, pois nada, voulle dar xa máis de 110 persoas participando no sorteo. Voulle dar e o bot vai dar o gañador en breve no chat. Eu xa teño aquí, xa estou vendo, pero vou esperar a que a poña o bot. Se non, ensino polo aquí xopando no pon. Aí estará, xa apareceu, Laura Rodríguez Salgado. Alberto, Laura que che escriba a ti, verdade, mellor? Sí, se me escribe a min, genial. Sí, Laura, escríbelle a Alberto por calquera das súas redes sociais que ves aí no directo que estás vendo agora, vale? E nada, eu desaparezo xa daqui agora mesmo. Vou seguir merendando, que estaba merendando. Entón cedolle a palabra a Alberto e eu volvo ao final do directo por se algunha dúbida máis para facer o sorteo do que acabamos de falar, vale? Ata despois. Veña, despois. Pois seguimos. Despois desta pausa, vamos a parte da segunda parte da oposición. O segundo examen, por así decirlo. Despois falaremos dos méritos e demais, vale? Noraboa a Laura Rodríguez Salgado. Despois, escríbeme vemos a maneira de mandarte o libro, vale? Ben, seguimos. Entonces, a segunda parte é, vale, recollín directamente estes dous comentarios na parte de Discord de dúbidas. Non sei se durante o directo ou hoxe pola tarde había algunha máis, se non a deixo para o final, pero había estas dúas. Eu é a primeira vez que vou e non teño moi claro como se desenrola a segunda parte, a segunda proba. Tempos, preparación, material que se pode levar. Agradecería info neste sentido. Gracias de antemán. E Suso, eu vou afogado con temas e práctico. Como de factible chegar á primeira proba sen programación acabada e poñerse nese momento. Vale. Un pouco desfasado. Sí, sabemos que vamos un pouco desfasado audio e chat, porque nós tamén chegamos con lag. Entón, vale, vou empezar por la de Suso. É importante non ter a programación, é dicir, se tedes a programación acabada xa antes da primeira proba, señal. Señal, porque entre que saen as notas e demais, podes retocala, podes empezar a preparar a defensa da programación e das unidades didácticas, perfecto. Se non a tedes rematada, recomendo que o teñades o máis avanzada posible, vale? Porque desde que vos facedes a primeira proba, ata que teñades que entregar a programación, suele pasar máis ou menos pois en torno a 15 días, non? Entre unha semana e dúas, máis seguramente dúas. Entonces, durante esas 2 semanas, se a vos saiu ben algunha das partes da primeira, ou se non vos saiu moi mal, eu recomendo que estedes a tope coa programación. Porque pode darse o caso de que non vos sairá ben, pero tampouco moi mal, e de repente que aparecedes aprobados. Entonces, se non tedes a programación feita, non vades a poder superar o concurso oposición. Por lo tanto, recomendable. Persoas que non lle sairá mal a primeira proba, exercicios ou do teórico, ou do tema, que preparen a tope a programación.
se non lle saiu mal. É dicir, non teñen que sair ben os primeiros, senón, de repente, eu non, bueno, non estou moi contento, pero mal non saiu. Pois a tope con ela, vale? Hai ese tempo, entonces aproveitade ese tempo máximo para acabala, para afianzar conceptos e demais. É importante acabar o documento da programación. A parte da defensa, teredes algún día máis para preparala, porque entre que como se funciona a segunda parte. Non sei se non expliquei como é a primeira, ninguén preguntou. A primeira parte, este ano non hai presentación, vai ser directamente a primeira proba o día que vos convoquen. Entonces, ese día ou esa hora facedes un examen e o outro faise ao outro examen, é dicir, outro examen pode ser o mesmo día pola tarde ou outro día diferente. Entonces, en función de cada especialidade aparecerá publicado, por eso non vos preocupedes. Ler o tema, ese, é verdad que me esquecín de eso. Deixeino para o final a pregunta. Depende da especialidade. En matemáticas, os 3 anos que me presentei eu e o ano seguinte non houbo que ler o tema, porque era un pouco difícil ler o tema con números, problemas e demais. Sei que en outras especialidades que teñen números sí que len a parte máis escrita e a parte de números cun retroproxector e o propio tribunal o ve. E creo que me preguntaban tamén, aínda que non sei se desea a pregunta para o final, se avaliaba no momento ou se avaliaba despois. Pois cada tribunal organiza. Seguramente que se tedes que ler despois da lectura sai porán algunha nota, pero o propio tribunal despois pode facer unha relectura e analizar un pouco o tema. É dicir, creo que a única especialidade que coñezo que non líamos o tema era en matemáticas, que únicamente tiñamos que ir a abrir o sobre que entregábamos e deixarlle o tribunal, tanto para resolver os exercicios como os temas. E a maioría de especialidades se lee tanto os casos prácticos como tema con retroproxector para que o tribunal vaya analizando. Exacto, tes que ler tal cal o escribiches. Sí. É dicir, ti tes aí o tema, ves que hai un error, pois o lees e vas saltando, vale? Se vas seguindo e dices, mira, pois isto escribe aquí é o que está, pero aínda que ti sepas que está mal, tes que ler o que escribiches aquel día, ou porque aparte o tribunal o pode reler, analizar ou demais. Ben, primeira pregunta. É a primeira vez que vou e non teño moi claro como se desenrola a segunda proba. Tempos, preparación, material que se pode levar. Agradecería info neste sentido. Grazas de antemán. Vamos a esta parte, entón. Primeira proba, exercicios e temas, vale? Pasan en torno a 15 días, saen as notas desa primeira proba. É recomendable facer debuxos? Pois depende da especialidade. En debuxo, seguramente que sí. En matemáticas, por exemplo, hai temas de xeometría que tamén. Haberá especialidades, pois eu que sei, en filoloxía e inglés de secundaria, pois non, facer debuxos non. Pero para ler non pasa nada. Se é un debuxo, eles o van ver no retroproxector ou despois se o relee o propio tribunal vai ver o debuxo. Non vos preocupedes por eso. É dicir, se a vosa especialidade necesita debuxos, facedes debuxos. Ben, se a primeira vez que vas, como vai? Primeira proba, exercicios e tema. Pasan eso, unha semana a 15 días, saen as notas, vale? Esas notas desas primeiras probas. Entón, con esas notas desas primeiras probas, o que se fai é ver as persoas que aprobaron. E as persoas que aprobaron, o propio tribunal as convoca como normalmente con 24 horas, é dicir, salen as notas 24 horas despois, esas persoas teñen que entregar a programación. Por iso é importante que durante ese tempo, unha semana, 15 días, estedes preparando a programación. Vale? Entonces, saen as notas, aprobades, en 24 horas tedes que entregar a programación e os méritos. Despois veremos os méritos, vale? Entonces, vos vades coa vosa programación, reunindo os requisitos que veremos agora, e a entregades a vosa programación e os méritos. Con copia dos méritos, despois vos explico. Nese caso, unha vez que entreguen todas as persoas do tribunal a programación e os méritos, o tribunal revisa as programacións para verificar de que cumplen os requisitos que marca a normativa. Entonces, pois normalmente un día ou dous aparece desglosado se algunha das programacións non cumple os requisitos que se piden, vale? Despois explicarei cales son un pouco por riba. Unha vez que se publican que programacións cumplen os requisitos, os tribunais empezan a convocar opositores para a defensa da programación e das unidades didácticas. E o que fan normalmente é convocar, depende de cantos persoas pasen, depende de cantos días asa, pero bueno, poden convocar 3, 4, mañá ou tarde, ou mañá e tarde, depende da xente que asa. E o que fan é convocan a unha hora ao opositor e o opositor vai esa hora con todo o material que queira, é dicir, nese caso, para
pode levar todo o material que queira, eu levei material manipulativo, levei cousas para as diferentes unidades didácticas que empreguei ou non en función da que che toque, e ese tempo vos chegades ali e vos recibo o tribunal e sorteanse 3 bolas entre as 15 unidades didácticas que tedes, vale? 15 en secundaria, en FP creo que é o mínimo de 4. Se tedes 6, pois entre as 6 se sortea o número de bolas. En esas bolas que se sortean, vos tedes que escoller unha unidade didáctica, que non recordo ben se hai que decirlo ao tribunal despois do sorteo ou podedes decirlo despois. Eso sí que non o recordo como foi. Entonces, vos escolledes unha unidade didáctica e tedes unha hora de tempo para preparar a vosa defensa tanto da programación como da unidade didáctica que vos tocou e que escollestes. Entonces, durante esa hora vos vades estar encerrados nunha habitación sen conexión co exterior, únicamente eso, non tedes acceso a internet, non vais ter acceso ao ordenador, por lo tanto, levade todo o necesario para preparar a defensa da programación que xa podes levar preparada de casa, porque a programación sempre vades ter que defendela, e da unidade didáctica, que neste caso se sorteou e que escolledes. Entonces, neste caso, pois vos podes ter preparados as diferentes unidades, e nese momento, pois decides, vale, collín e tocoume esta, pois vou a repasar como era, que teño que contar e demais, vale? Entonces é necesario, antes da encerrona, levar todo o material correspondente. Despois desa hora, o tribunal defensa. 20 minutos para a programación, 30 para a unidade didáctica e 5 minutos para preguntas do tribunal, vale? Que se pode ir organizando en función tamén do tribunal que vos faga máis ou menos preguntas. É importante tamén asustarse ben os tempos que marcan máximos, é dicir, non quedarse curto nin pasarse desos tempos. 20 minutos programación, 30 minutos unidade didáctica e 5 para preguntas e respostas, vale? Ben, vou ler algunhas das preguntas que había por aí, que se me quedaron aí, creo que Liliana foi contestando. Se no tema que se lles inclúen gráficos, simplemente indicas, explica exacto o que mostra o gráfico, sí. Os cursos que van están no teu expediente firmados, despois vos explico dos méritos. Sí. Sí, tamén. Ahora vos explico do interlineado, vale? A lectura do tema cando se fai? A lectura do tema faise o mesmo, non, faise normalmente se convoca. A ver, non falei da lectura do tema, por iso preguntades. Vos facedes o examen dos exercicios e do tema nos días que sexan, e despois o propio tribunal vai ir convocando por orden alfabético, por orde de tribunal, a diferentes horas os diferentes opositores. Entonces, vos podedes facer un examen un día e ata 4 ou 5 días despois dese examen non chamar para que leades o voso tema, vale? Entonces, podería pasar bastante tempo. Podes, se sodes os últimos, máis tempo, se sodes os primeiros, vai ser case o día seguinte. Eso, perdón, sí, son 10 para as respostas. Normalmente, moitas veces non usan os 10 para que dé tempo a cambiar, pero sí. Vale, ahora vos digo dos criterios e demais que usei eu. Vale, vamos a pasar parte de programación. Primeira, parte importante. Ten que ser referencia ao currículum dunha materia relacionada coa especialidade. Sabín xente que non a programación non se admitiu porque non estaba relacionado coa materia que podía impartir. Despois, ten que ser correspondente a un curso escolar dun dos niveis ou etapas educativas. Conter 15 unidades didácticas que deben estar enumeradas, neste caso en secundaria, vale? En matemáticas, en FP son menos. Ahora vos mostro os anexos, sí, para os teño recollidos, despois vos mostro. Vale? E nas tabos non é preciso manter o doble espazo, vale? Unha extensión máxima de 60 folios, importante, a programación non pode ter máis de 60 folios, formato DIN A4, escritos a unha soa cara. E despois tamén o interlineado, vale? O interlineado que decíades, que se non recordo mal, era o interlineado doble. Se eran 1,5 ou doble, xa non me acordo. Tería que miralo, non sei se aquí teño o enlace, deixadme comprobalo. Estes son exercicios, teño aquí mal non. Pero como abrín aquí o DOGA antes, directamente busco aquí interlineado, tamaño 12 puntos, letra Arial sen comprimir, dobre espazo interlineado.
Vedes aquí directamente. Defensa da programación didáctica. Vou ampliar. 15 unidades didácticas enumeradas e terá, sen incluir anexos, os anexos poden ter, aparte, unha extensión máxima de 60 folios, formato DIN A4, escritos a unha soa cara e doble espazo interlineal. A excepción das táboas, nas cales non será preciso respetar o espazo interlineal. Vale? Tamén en secundaria, nas tablas non é necesario respetar o espazo interlineal nas táboas, vale? Vale. Con letra tipo Arial, sen comprimir, tamaño 12 puntos. No das DFP, a programación asustarase os contidos das táboas do anexo 13, vale, da orde de 2011. Neste caso, son directamente as mesmas da programación que facedes a través da plataforma da Xunta. E deberá conter un mínimo de 4 unidades didácticas. Vale? En el caso de artes plásticas, a programación deberá conter un mínimo de 10 unidades didácticas. Nos extensión dos 60 folios non se computará a portada nin a contraportada, pero sí que se computará o índice, vale? Sí, se incluyen tamén as usadas para as unidades, vale, Conchi? Ben. Bueno, versará sobre os seguintes currículos. Directamente tedes que versar sobre un dos currículos posibles. Vale, vamos volver á presentación. Aquí se me quedou unha parte corta. Despois vou comando. Vale, importante. Vale, despois vou mostrar a miña programación, vou la envío. Sí, pódense meter anexo na programación e non contan nas páxinas. Para o exame práctico. O exame práctico, se non recordo mal, eran, non sei se hora e media ou 2 horas, que me confirme en línea o Pablo. Agora non o recordo. Vale, importante. 2 horas. Vale, confírmame, Pablo, que son 2 horas na maioría de especialidades, tanto en eso, en na parte de práctica como tamén en los temas tamén, Pablo, sí, ¿no? Tamén 3 horas, sí que di Liliana, 3 horas. 3 horas a parte práctica e 2 nos temas. Exacto, vale. Non me acordaba, exacto, que está dicindo Liliana. 3 horas parte práctica, 2 nos temas. Gracias, Liliana. Ben. Na miña non pon nada aínda. No, claro, na páxina da oposición aínda... Pero normalmente aparecerá, porque aparece recollido directamente na propia... Volvo atrás, un segundo. Vou ir aquí. Directamente na propia orde da convocatoria aparecen os tempos máximos, vale? Os tempos máximos que se poden dedicar á parte práctica. No anexo, se queredes ver de que vai as partes prácticas vos, que mellor vos presentades por primeira vez, hai uns anexos ao final da propia convocatoria, pero os vou mostrar e despois sigo, nas que se recolle por especialidade, estes son os que vamos ver despois, estas son as especialidades, aquí están. Anexo, diseño gráfico, bueno, están todas aquí, proba práctica de gaita, bueno. Xestión administrativa, a ver se está por aquí. No anexo, estou chegando, creo que este. No anexo 5, non, perdón, no anexo 6, vale? Aparece recollido, no anexo 6 da convocatoria, vale? Aparece recollido o exercicio práctico de cada unha das especialidades. Vale, entonces, en función da vosa especialidade, vades buscar na convocatoria no anexo 6 e sabedes de que vai ser o exercicio práctico, vale? E aquí vos aparece, por exemplo, na caso de filosofía, o tempo para a realización do exercicio será o que establece o tribunal sen que poida exceder as 3 horas. No caso de grego, o tempo para a realización do exercicio será o que establece o tribunal sen que poida exceder das 3 horas. Mirade directamente vos na convocatoria, vos la envío, a vosa especialidade no anexo 6. Vale, así sabedes exactamente o que vos piden na vosa especialidade. E sigo. Ben, importante, moi importante. Como preparamos a programación e as unidades didácticas? Dende fai uns anos, non sei que eran máis horas que 3, pero vou seguir. Dende máis duns anos, de fai 3 anos, a propia convocatoria trae unhas rúbricas para a fase de oposición da programación e da unidade didáctica. Vale? En función da vosa especialidade, se profesores de ensino secundario que imparten a ESO e bacharelato e anexo 11, profesorado de ensino secundario de orientación anexo 12, profesorado de ensino secundario
que imparten formación profesional anexo 13, profesorado técnico de formación profesional anexo 13 tamén. Perdón, isto é unha errata, será o 14. Perdón, pedín aí as rúbricas, ahora cedo. Escola de Idiomas anexo 15, Música anexo 16 e Artes Plásticas anexo 16, 16 tamén. Non sei se será un errato ou será 17. Vale, que aparece nestas rúbricas? Vale, vou buscar directamente a do anexo 13. Pois directamente aparecen unha serie de puntos que vos tedes que tratar na vosa programación. Entonces, cando fagades a vosa programación é importante que teñades isto moi en mente, vale? Este caso é dun ciclo formativo, polo tanto, terá que tratar concreción do currículo en relación á súa educación, as características do ámbito productivo. Pois aquí relacionas o ciclo formativo con o centro educativo e o ámbito. Unidades didácticas, secuencia e temporalización. Vedes que están xa repartidos os puntos que dan en cada unha delas. Por tanto, vos sede precisos e mirade en que vos interesa máis, vale? E mirade directamente a que vos interese, porque non son todos anexos iguais, vale? E na unidade didáctica exactamente igual. E vedes incluso que aquí cada vogal vai a poñer que vogal é, que puntuación lle vai a dar a cada opositor e vai utilizar esta rúbrica para avaliarvos. Polo tanto, tede a rúbrica sempre presente, vale? Porque é moi importante a hora de preparala. Como se pondera? A programación vale 0,4 e a unidade didáctica 0,6. A partir de aí se nota a nota global. Vale? Sí, Lidia, nos FPs en todas as especialidades se concreta máis na proba, incluso se pode levar calculadora e demais, pero haberá que esperar a que se conformen os tribunais. Como todavía non están conformados, é normal que ainda non sepades esa información. Vale. Ben, vale. Cando se saden públicos os tribunais, que vos vai avisar o Discord, é importante que accedades directamente a esta páxina, que é edusunto.gal/oposicións, vale? Lle dades a consultas públicas e buscades, por exemplo, neste caso vou buscar as de matemáticas. Que me vai aparecer agora? Pois vai aparecer en branco. Os tribunais están sen conformar. Entonces, aquí, vades que acabo de abrir, non me aparece nada de chamamento, nada de avaliación, nada de información. Ningún dos tribunais. Pero é normal, porque os tribunais están sen conformar. Por lo tanto, non hai nada de información. Unha vez que se publiquen os tribunais no DOGA, se conformarán os tribunais, empezarán a ver aquí información, incluso en que lugares se van a ser, en que datas e demais. Hai que esperar, vale? Hai cousas que xa sabedes polo DOGA, polo tempo máximo e cousas así, e outras que esperedes de material e demais que teredes que ver publicados aquí na web. Vale? Sigo. Criterios de evaluación que vai seguir os tribunais para cada proba. Son todos os anos os mesmos? Pois na parte de programación e didáctica e unidade didáctica sí que sufriu algún cambio na rúbrica, pero tedes a rúbrica como referencia. Para temas e exercicios, cada tribunal organiza da súa maneira, vale? Vale, ahora, Tita, ahora te respondo esa pregunta. 0,4 é a nota global, vale? Se vou a rúbricas, fixadevos aquí. Rúbricas. Vou buscar nas de secundaria, que son estas. Escola de idiomas, saltei as de secundaria. Plan de apoio. Estas son as de secundaria. Fixadevos, programación didáctica. Esta de FP, pero me sirven igual. Aparecen aquí 4 puntos na defensa da programación didáctica que son da exposición desa programación. Son 6 puntos da programación e 4 da defensa. Isto vale sobre 40%. E despois, na unidade didáctica, todo se vai a valorar na propia exposición da unidade didáctica, pero hai un apartado concreto de defensa, é dicir, claridade expositiva, estrutura de defensa e control do tempo, grado de interiorización da programación didáctica, que vale 5 puntos. Vale, vedes que a defensa está incluída dentro das dúas rúbricas. Polo tanto, 10 puntos que son da programación que vale un 40%, 10 puntos da unidade didáctica que valen un 60%. E a parte de exposición está aí. Vale? Ben. Sigo. Defensa da programación e sobre todo unidade didáctica. Un exemplo de como expoñer DFP. Non teño DFP, pero vou vos contar a miña de secundaria. Creo que hai cousas que vos poden servir e outras que ao mellor non tanto. Especificidades das programacións das unidades en FP. Creo que o máis recomendable que sigades directamente as que utilizadas nos centros, incluso para os seguimentos. E que incluir nunha programación didáctica como anexos, vos mostro a miña e a partir de aí
vedes, aínda que non é de FP, ao mellor vos dá ideas de cousas que podedes incluir, vale? Vamos á programación. Ben, algo que sentou bastante interese outro día cando estaba Pablo no directo é a maquetación da propia Expo, da propia programación, vale? Entonces, vou copiar a ligazón, esperad un segundo. Vale, vos acabo de copiar. O tamaño da letra, si, o que podes cambiar é interlineado. O tamaño de letra, o tipo de letra, debería desmantelo. Vale, Ana. O tipo de letra Arial sin comprimir 12, tedes que mantelo, que podes cambiar é interlineado, vale, nas tabas. Vale, acabas de mandar un álbum de Google Fotos onde aparece a miña programación. Vou escribir antes do que fotos, maquetación, programación. Non a teño aquí porque entreguei ao tribunal entonces quedeime sen ela, pero decir que foi o que entreguei como notas. Ups, que se me foi. Estamos. Entonces, eu na propia maquetación da programación fixen dúas cousas. Primeiro, puxen programación didáctica do curso correspondente, segundo de eso, e o meu nome, nada máis. Non puse en tribunal, non puse en ano, convocatoria, ni nada. E dibuixei 3 corpos simétricos, un cubo, unha pirámide e un cilindro. Que posteriormente, é dicir, que xa comentar outro día, tamén me fixe unha camiseta, vale? Que levei o día da defensa, esta é a camiseta que fixe, que tiña que ver con a propia programación, coa maquetación da programación, vale? Entonces, a maquetación da programación maqueteina en 2 documentos. Un documento que é, a ver, vou mostrar aquí, porque así vai ser máis cómodo. Creo que aquí non teño ligazón, non. Aquí na ligazón tedes acceso á miña programación enteira, vale? O que entreguei coa súa maquetación, ahora vos lo ensino en papel. Bueno, que xogaba un pouco cunha cor vermella, cuns corpos simétricos tamén que marcase un pouco unha diferencia, uns números, interlineado doble, toda, vale? E despois, ensinamos a maquetación así en grande. Na propia maquetación era un cartón doblado que englobaba 2 documentos. Si, son os mesmos que subín ao Discord. Así que non estou ensinando nada novo. Que englobaba 2 documentos. Un documento que era a propia programación, vale, este é o cartón que vai plegado sobre si mesmo, cunha goma dentro, cosida para que non se escape, e tiña aquí os 2 documentos. Cando abrías, por un lado estaba a programación no lado esquerdo e polo lado dereito os anexos. Vale? Entonces, a partir de aquí, vedes que son 2 documentos diferentes, pero ao final, agrupalos no mesmo a manexalos por separado, pero tamén guardalos xuntos, vale? Ben. Entonces, vedes aí como estaban encuadernados, como as dúas encuadernacións de anillas tiñan que quedar para fora, as portadas tiñan que colocar invertidas, unha ben orientada e outra colocada no sentido contrario, pero bueno, tampouco era nada de outro mundo. Este sería da programación, encuadernada en anillas A4 a unha cara, interlineado doble, coas tábuas e demais, vedes que as tábuas incluso no ano que me presentei eu tamén tiña que manter interlineado. E despois nos anexos, despois vos mostro, non hai que manter o interlineado, nin sequera a tipografía, vale? E sabedes que aquí nas tábuas os interlineados son diferentes, as tipografías tamén son diferentes, entonces non vos preocupedes por usar nos anexos unha tipografía diferente ou unha maquetación diferente. Non pasa nada, vale? Que engadín eu nos anexos? Que preguntabades moitos? Pois engadín moitas cousas, dende o calendario de unidades, como avalío cada unidade, un exemplo dun exame, dunha proba, como eu califico cunha rúbrica ou unha tabla de ponderación das notas do diferente alumnado, e incluso se utilizo pois, matemáticas manipulativas, pois como se empregan, vale? Un escape room que fixera unha compañeira, incluso incluín material de algunha compañeira, nombrando a compañeira, neste caso tamén era opositora, pero falando con ela formaba parte do grupo de traballo e non lle pareceu mal, vale? E despois algunhas fotos de algúns elementos máis que utilizaran ese ano no centro, vale? Unha cúpula xeodésica, uns hinchables, explicando como se utilizaban, vale? Este caso, pois de Rebeca Rubalcancio, que todavía está opositando agora, pois me pasaron a presentación
e tamén a incluín, nombrando directamente de quen mapa era, vale? Ben, aquí a propia presentación, vale? Que é o que fixen eu? Bueno, directamente aquí vades ter acceso á programación e aos anexos, son as mesmas que subín no Discord, así que non hai nada. Non importa se os folios van en horizontal en vez de en vertical, vale? Hai cousas que terán que ir en horizontal e outras en vertical. Non indica nada da orientación ni dos marxes, así que podedes usar algún en horizontal. Vale, vou vos mostrar os que nunca traballastes nun centro se partides con desventaxa. Eu utilizaría, se nunca traballastes nun centro, o centro onde fixestes as prácticas para relacionar cun centro concreto, vale? Para ter algo de información concreta dese centro. E a partir de aí, utilizalo. Se podedes ser outro centro que coñecedes e que alguén vos pode mostrar, pois mellor. Vale, non é que partades con desventaxa, é dicir, sí que algunha desventaxa tedes porque nunca impartistes clase e demais, pero podedes solventala desta maneira, vale? Vou vos mostrar. Vale. Que o que fixen eu despois, aparte de montar esa maquetación, o propio día da exposición imprimín 5 copias, vale, da programación. E levei unha para cada membro do tribunal. Por que? Porque o que quería era que se eles tiñan que consultar algunha información da programación que a tiveran a man. Non tiveran únicamente a que lle entregara ese día, senón que tiveran unha man. Entonces, para esa programación é a mesma encuadernación que vos ensinara antes, vale, cosida a man e demais. Entreguei unha para cada un. É dicir, unha copia destas, das que vos vou mostrar agora para cada un, que despois me devolveron. É dicir, despois da exposición devolveron máis. Eu entregueillas para que puderan consultala durante a miña exposición. Se había que algo que querían consultar ou mirar, que puderan botarlle un ollo. Que o que fixen nesta maquetación? Pois directamente non cumplín o de que fose en A4, porque son A3s, non cumplín de que fose unha única folla, senón van por diante e por detrás, pero está recollido tal cual o mismo interlineado e a mesma forma do que entreguei na programación, que cumplía a 4 a unha cara e demais, con toda a información tal cual aparecía, vale? Vedes un pouco no índice todos os puntos a tratar, despois os podedes ver no Discord ou cando vos pase a presentación. Unidades didácticas, e cada unidade didáctica en 2 follas. É dicir, como hai que tratar 15, non é moi recomendable tratar as unidades didácticas máis de 2 follas, vale? A que entregas ao tribunal non che devolven porque é unha proba do teu concurso oposición. É dicir, se hai algunha reclamación ou demais, eso é como os méritos. É dicir, a copia dos méritos nunca che van devolver. Igual que a túa copia de programación que entregaches, é un requisito. Entonces, é igual que cando presentas os méritos, non che van a devolver. Queda archivada, por así decirlo. Isto sería a unidade 2, unidade 3. Eu sempre quedei, ainda teño pendente, facer unha copia tal cual entreguei ao tribunal para quedarme eu con ela, que sempre a podo facer, vale? As diferentes unidades, a na 14, ao final, instrumentos de calificación, medidas de atención á diversidade, elementos transversais, e ao final de todo, bueno, unha cita para rematar na páxina 60, esta é a páxina 60, unha cita, a licencia Creative Commons, e na última páxina un enlace ao QR, que vai a programación e os anexos, vale? Que entreguei, vale? Por se alguén quere miralas. E, bueno, despois seguía así con un rollo dunha liña, dun lado e de outro, vale? Entonces, isto yo entreguei aos tribunais xunto con unhas follas que eu empregaba para indicar estadísticamente canto peso correspondía a cada estándar de aprendizaxe, vale? En secundaria, a diferencia de FP, temos estándares de aprendizaxe, cada estándar o avaliaba con os instrumentos e cada unidade tiña distribuídos como as avaliaba e con que elementos transversais, vale? Entonces, vedes aí toda a información, 12, 15, e despois, por outro lado, serían as outras, vale, que me quedarían. E incluso aquí resumo por que unidade, de que data, de que avaliación e demais. Vale? Ben, se alguén non ten acceso á programación, xa copio, enlace, la paso por aquí, vale? Programación, se non no Discord a vedes, anexos. Nos anexos non hai que manter nin tipo de letra nin interlineado. Vale? Sigo. Para que me dé tempo, que estábamos super longos. Ben, aquí vedes as tabas que vos estaba ensinando. Perdón, que non vos mostrei.
Un segundo. Aí vamos. Aquí vedes as tabas que vos estaba ensinando aí, vale? Incluso aparecen aquí os enlaces, vale? Isto son unhas tabas resumen, que vos en cada unidade, a proba escrita, a proba oral, traballo, puntuaba diferente, pero o que me interesaba era esta parte, que cadros de 2 unidades, se ampliades, no, este non, aí estás. Dentro de cada unidade, unidade 1, vedes aí os diferentes estándares de aprendizaxe con peso de cada un deles e os instrumentos e elementos transversais que se utilizan, vale? Entonces, aí directamente se pode ver, por exemplo, no caso de matemáticas, como tiña eu para a unidade 1. Vale? Ben, vamos a avanzar. Se non xa vamos case 2 horas. Experiencias na aula. Eu recomendo, é dicir, máis concreto que todas as persoas que teñades experiencias na aula que as incorporedes na vosa programación. Se non vos collen na propia programación, nos anexos. Na programación poñedes en referencia os anexos e o incorporades. Sí, Raquel, cando se di un centro concreto, ten que ser un centro real. Sí, mellor que sexa un centro real. Un centro tipo final, mellor que sexan con características concretas dun centro concreto. Vale? Sobre todo porque vai ser máis fidedigno que intentedes vos montar un tipo de centro que non... Vale, e se non tedes o centro e non tedes acceso a ningún centro concreto, faced un centro ficticio. É dicir, tamén o que dice aí por algún compañeiro, vale? Vale, vamos con experiencias de aula. Se tedes experiencias de aula, levádeas, vale? Eu creo que é unha recomendación bastante importante. Sigo. Segunda proba de oposicións, vale? Relación entre notas de programacións e de unidades didácticas. De matemáticas, Estos son mostras estadísticas de matemáticas. Ano 2017, cada un que siga un pouco, parece que siga unha progresión lineal. Ano 2018, que máis ou menos tamén parece que siga unha relación lineal. E ano 2019, vale? Como vades ter acceso á presentación, podedes velas e demais. E calqueira dúbida despois me podes escribir polas redes sociais. Ben, méritos e baremos, que se estades preguntando por aquí. Pregunta de Suso. Os méritos. Que documentación deberíamos estar recopilando estes días? Vale? Xa estou acabando. Quédame isto. Dúbidas finais. E se algunha dúbida tedes agora, resolvela agora tamén. Para o baremo é o anexo 3. Estou sempre referenciando os anexos correspondentes da orde desta convocatoria. Se accedes ao anexo 3, o anexo 3 é o que recolle todos os méritos que van a aparecer no baremo, vale? Eu directamente, na propia presentación, recortei vos os PDFs cos anexos correspondentes, por se non queredes buscalos. Entonces, nos méritos que influen, trayectoria profesional, ata 3 puntos. Isto directamente coa folla de servizo, xa non ni sequera fai falta se traballastes en Galicia, xa a teñen directamente. Se traballastes en outra comunidade, sí que é necesario traela, firmada pola xefatura territorial correspondente. E despois, bueno, se son de... Este caso estou de inspección. Vamos a saltar até anexo 3. Experiencia docente previa, 7 puntos. Me estaba en inspección en vez de mirar ata aquí. Non se graban en vídeo, nin a exposición da programación nin da unidade didáctica, pero pode entrar a xente a vela en directo. E que me refiro con experiencias de aula? Pois, a ver, vou mostrar aquí unha cousa. Vou ir atrás, perdoade. Refírome con experiencias de aula a isto. Se traballas nun privado, agora vou. Como saltei para atrás, mostrovos no meu caso concreto, vale? De experiencias de aula que incorporei. Avaliación do profesorado, rúbrica do caderno, vale. Creo que a partir de aquí veñen as experiencias. Aquí. Actividades de papiroflexia, que facía co alumnado de primeiro curso, que se fixera, e en segundo, pois que seguiría facendo actividades de papiroflexia. Lle poño aquí as actividades de papiroflexia que iba a facer con eles. Vale? O escape room, vale? A partir do escape room, vedes aí un pouco como se fai o escape room, feito por Laura, e cales serán as probas e demais. O hinchable, como traballaría con este hinchable
co alumnado de segundo da ESO, que era a programación que estaba facendo. Cálculo de áreas, de volúmenes e demais. Corpos xeométricos e cúpulas xeodésicas. A través do traballo que fai Víctor González de Palitroques, pois, como se pode traballar isto na clase, vale? Como traballaba eu para facer unha cúpula xeodésica de triangulacións e demais. Que vídeos iba a utilizar, vale? En clase, vídeos trozos de películas ou diferentes referencias. Presentación dunha unidade didáctica. Vídeos para facer aula invertida, que eu estaba utilizando ese ano en clase, vale? Con enlaces QR e demais. Semana da Ciencia en Galego. Como utilizaba eu a Semana da Ciencia en Galego en matemáticas. Os podcast de mulleres científicas. Vale? Como fixemos eso, como se avalía. E despois medidas de atención á diversidade, vale? Queda aí un pouco máis ou menos todo o que falábamos de como asentalo dentro da aula, vale? Volvo o de baremo, perdoade. Experiencia docente previa, 7 puntos. No caso de noutros centros que non sexan públicos, é necesario unha certificación da dirección do centro con visto e prace do Servicio de Inspección Técnica, vale? En que conste a data de toma de posesión e cesamento, vale? De cada unha delas. Eso sempre que sexa da mesma especialidade ou no mesmo nivel. Se son de distinto, pois valen 0,1. 0,15 da mesma, 0,1 no resto, vale? E aquí aparece directamente como se demostra cada unha desas cousas. Formación académica. Que é necesario? Pois un certificado académico orixinal, no que conste a nota media. Xa que a nota media puntúa. Se temos unha nota entre 6 e 7,5, un punto, e de 7,5 ata 10, pois 1,5 puntos. E se son por créditos, pois os que sexan. Posgrados, doutorados e premios extraordinarios. Pois aquí directamente en cada un dos puntos vades analizando que o que vos fai falta. Certificado, documento justificativo. Titulacións de primeiro ciclo, igual. Vale, entonces vos no anexo 3, no de baremo, vades mirando que vos fai falta. Que tedes que facer levar o día que entregades a programación? Tedes que levar os documentos orixinais xunto cunha copia. Vale, unha copia en branco e negro dese documento. Entonces, con esos dos documentos, o propio tribunal o que vai a facer é compulsar de que ambos documentos son os mesmos. E a partir desa compulsa, eles posteriormente bareman, vale? Entonces, todos estos veñen recollidos. Pois idiomas, igual, neste punto. Méritos artísticos, premios de instrumentos, bueno, en función de artes, aquí puntúa outras cousas, vale? E directamente aquí en disposicións complementarias aparecen explicados algúns dos elementos que non veñen arriba ou que non entendedes. Entonces, moitas veces, se no cuadro non entendedes, baixade as disposicións complementarias e vedes aquí, experiencia docente previa, vale? Terás en conta os 10 anos de límite que resulten máis favorables para cada persoa participante, vale? Entonces, vedes aí un pouquiño, cada un dos puntos, como ven desglosado. Entonces, é importante non únicamente quedarse no cuadro, senón ler tamén a parte de abaixo. Vale? Non se valorará a experiencia como monitor, bolseiro, educador, profesor invitado, auxiliar de conversa, lector, nin outras actividades similares realizadas nos centros. Vedes aquí un pouco que se valora e que non se valora. A experiencia docente previa como profesor do programa de profesores visitantes do Ministerio de Educación computarase como servicios docentes. Vale, vedes aquí. Non sei se é a parte que preguntabades agora de traballo no estranxeiro. Non sei se computa aquí dentro. Habería que miralo, vale? Eso sí que non o sei. Vale, sigo. Entonces, importante. Bueno, ahora me saltei para atrás. Aquí. Telo moi claro o anexo 3 para analizalo. Isto non é importante que o teñades agora, é dicir, é algo que antes de entregar a programación, cando vos saian, pois tedes recopilados estes diplomas, certificados e demais, fotocopiádelos e os tedes nunha carpeta. Os podedes ter agora preparados ou non, vale? Non é problema. Igual o dos cursos. Vale, e vamos á última parte, que é a de dúbidas. Vale, para aquí sí que solicito a colaboración de Pablo, porque sei que varias estiveron xa por aí facendo, e creo que queda un sorteo tamén pendente, se está por aí Pablo, e quedaron por estas dúbidas do Discord, sei que algunha máis apareceu hoxe, que non a recopilei para a presentación. Aquí ando. Pero, por se as hai, que dúbidas? Que me axuda tamén aí a irlas levando. As do Discord, dis? Ai, espera que empezo. Alberto, escoitasme agora, verdad? Sí, perfecto. As do Discord, dis? No, estas, empezamos con estas e despois as últimas do Discord de hoxe, se queres.
Vale, no, as do Discord, as que quedaron pendentes no Discord, o que imos facer, respondo a seu mañá no Twitch. Vale, Vale, porque perfecto. senón xa levas 2 horas e tampouco quero abusar de Vale, ti, tampouco. vale. Entón nada, respondemos estas, facemos o sorteo. Lembrade que para participar no sorteo hai que ser seguidores de Estades Twitch. escoitando a Pablo, todos? Sí, penso que sí. Sí, vale. Penso que sí, porque me salta aquí a barriña do micro. No, que Manuel dice, Pablo, manifiéstate, por eso preguntaba. Hostia, espera a ver logo, pero eu penso que sí. Que alguén me diga que me escoitades e me vedes, por favor. Ver, eu non te vexo, bueno, non te vexo aquí no meu... Espera. Sí, no, ver, teñeme que estar vendo. Sí, xa te vexo, sí. Eu penso que sí, escoitar Sí, tamén, ou? escoito. Xa Sí. din por aí, sí. Vale. Nada, seguídonos no Twitch porque con vistas ao vindeiro curso imos estar aí moito máis habitualmente respondendo dúbidas, mínimo unha vez á semana estaremos en Twitch respondendo. Twitch é similar a isto, só que a comunicación é moito máis eficiente porque non hai lag, que é o que nos pasa aquí nos directos, que vai moito máis tarde o chat que en Twitch. En Twitch vai ao momento, é dicir, a comunicación é moito máis fluida. De feito, na canle de Twitch xa tedes aí mostras de directos que estivemos probando estes días. Mañá vou facer outro, acabo de dicilo aquí agora xa, e mañá farei outro respondendo dúbidas que quedaran no Discord ou cousas que vexa por aí. Con respecto a estas dúbidas, son as que están aí escritas, Alberto. Sí. Que é mellor destinar os dous mellor destinar os últimos días de repaso aos contidos que mellor levamos ou os que peor? Pois eu non sei que opinas ti, Alberto. Eu, sinceramente... Eu opino os que mellor. É dicir, porque se os de peor non os vas mellorar moito. É que eu os de peor é que xa non nos tocaría. É dicir, eu fixen como ti dixeches, máis ou menos. Eu levei sobre 25, 30 temas e os que levaba os ben. É dicir, algún que levei a medias eses últimos días non me puxen a repasalos. E os que repasei os últimos días foron os que levaba mellor logo. Eu creo que non compensa repasar ou preparar temas que non teñades mirados, non repasar os que mellor levades, e despois, se queredes mirar algún que tedes a medias ou así, pois miralo un pouco por riba, vale, pero non matarvos o tempo con cousas novas que ao final vai vos a desesperar máis, porque vades necesitar máis tempo que non. Despois, a lectura do tema en que consiste exactamente, simplemente ler o que se escribiu na proba. A ver, é recomendable ler o que se escribiu na proba, sobre todo porque o tribunal non pode ver o exame e comprobar se ten dúbidas en algún momento. Tamén vos digo que eu, por exemplo, cometín algún erro bastante garrafal e lino de maneira que non se notase tanto. É dicir, sempre tes unha marxe na que podes arriscar, pero iso xa é decisión túa. Eu admito que arrisquei un pouco e saiume ben. Recomendarlle a xente que arrisque? Pois iso non o vou facer, é dicir, lede o que está aí. E despois tamén depende, no meu caso, para que me entendades, era un texto literario que tiña poesía por un lado e polo outro lado tiña prosa. Eu, que son así algo despistado, non me din conta de pasar a volta, non lle din a volta á folla, entón saltei meu poema directamente, que eran unhas liñas. Entón, claro, eu tiña posto no exame que o texto dividía en 3 partes, pero na última parte non mencionei o poema. E na lectura, pois dixen que na última parte pois era na que estaba o poema. Eu arrisqueime, saiume ben, pero xa, a ver, algo que seña moi garrafal que intentes corrixir como cho vexan, pois vante suspender xa por iso, entendo eu, vamos. Non sei que opinas ti, Alberto. Sí, a ver, un pouco, creo que tampouco, é dicir, vades ler vos, entonces tampouco é necesario, se vedes que hai un erro, pois a mellor o ledes máis rápido, ou de repente, incluso pode ser natural decir, pois aquí escribín isto non ten moito sentido, e seguides, é dicir, non tedes que darlle máis importancia. Eso que matemáticas non se lía, pero se tivera que ler e ves o que algo é evidente, pois ou pasades máis rápido, ou de repente, naturalmente, dices, pois non, mira, isto no momento escribín isto, pero non está ben. Sabes, para que eles tamén o propio tribunal considere que tamén vos dades conta dos fallos, non? Sí, despois a pregunta relacionada con esta de corrixen na lectura ou len o escrito antes despois da lectura e a lectura só un apoio. A ver, en principio eu penso que o tribunal puntúa o que estás lendo, é dicir, o que ven nese momento. Outra cousa é que despois teñan dúbidas e collan o exame ou revisen. Pero en principio claro, eu creo que é así. O que puntúa, non, eu sei que é así, o que puntúan é a lectura, é dicir, igual que a programación, sí, van a ver antes a ver de que é a tua programación, se cumpres os requisitos, pero vante puntuar en función do que lles contes, vamos, iso seguro, Consellos para controlar... Sí, pero bueno, perdón.
eles poden seguramente que eles poden despois revisar, é dicir, Sí, vale, claro, pois claro. a hora antes de poñer as notas, pois hai algunha xente que ao mellor ten Claro. dúbidas, pois van ao examen e Sí, sí, revísano sí. completamente ou miran algún apartado, non? Claro. Preguntaban por aí, Olalla, que se fan nas análises de sintaxe para ler. Eso tes que respondelo ti, que eu non tiña análise de sintaxe. Que se fa... Que, a ver, eu... Olaya, pa que entendes a resposta. Eu fixen o tema, por exemplo, de fonética e fonoloxía. Entón, eu, cando empecé a ler o tema, eu preguntei ao tribunal se nos fonemas... Porque, claro, eu puñía moitos fonemas. Entón, preguntei ao tribunal, mirade, os fonemas saltos queredes que os lea enteiros? Porque, claro, eu entendía que ler un tema no que pos igual tropecentos mil fonemas e ler todos os fonemas igual se les facía un pouco pesado. Pero dixéronme que lese como quixese, como eu considerase. Entón, cal era a pregunta? Que se me foi un pouco a olla co tema de... Que como facías para ler? Pero bueno, xa estás contestando ao final. Sí, a ver, no, pero pregunta... as análisis sintácticas. Sí. Eu comentaría co tribunal, eu diría, mira, a análisis sintáctica leo tal cual puxen aquí ou queredes que faiga de alguma maneira especial, é dicir, o tribunal vai te orientar, é dicir, xa veu máis xente diante túa, xa lle dirían a xente que se queren que lea ou non, incluso che poden dicir pois, que a análisis sintáctica que xa che corregimos nós, que me parecería igual tamén máis lóxico, a non ser que sexa pois, un tema que sexa todo sintaxe, aí xa non sei moi ben como farían. Eu a verdade é que nunca escollí ningún tema de sintaxe, pero estou case convencido que os temas de sintaxe tamén teñen moito de redactar, que non todo é análise sintáctica, non? E na proba non sei de que especialidade é, pero penso que prácticos de sintaxe non hai ninguna especialidade, non? Porque en lingua galega e castelá son comentarios. Entón, sintáctica, pois tampouco hai moita cousa. Non sei se responde. Comentario de Sara, se non che tocan temas, se non escribes nada, tes que ir ler igual, sí. Sí. É dicir, este ano non, é dicir, pero Sí, nun esta lo da proceso igual. de oposicións normal, Claro, sí. tamén pensade, os que estades vendo o directo, respondemos moitas cousas en función non dos cambios deste ano, é dicir, a resposta a iso é que normalmente tes que ir ler, entón é mucho dicir, tes que ir ler, aínda que este ano pois vai dar igual. Pero en principio deberías ir abrir o sobre, non ler. Podes chegar ali, hai moita xente, si, abro o sobre que digo, joder, pois dis que non fixeches nada e xa está, non hai que complicarse a vida tampouco. Abres o sobre, mira, o meu Escollín folio este está en tema e branco. deixeino en branco. Claro, xa está, Sí. non hai que complicarse. Consellos para Pregunta- controlar... Perdón. Na pregunta tamén no YouTube, como liches os fonemas? É que levo ese tema e Como teño lín esa os dúbida. fonemas? Pois lín os fonemas. A persoa que preguntou está me entendendo. Eu lín os fonemas. É dicir, oclusiva, velar, xorda. Oclusiva, velar, sonora. É dicir, lín os fonemas. Directamente. E cando cheguei á táboa, porque eu recollín a táboa inteira de todos os fonemas da lingua galega, preguntei, mirad, isto queredes que o lea? E dixenme, sí. Pois vale. Entón estiven como 15 minutos dicindo oclusiva, velar, sonora, oclusiva, xorda, dental, non sei que. O sea, así. Foi o que fixen eu, o que me mandaron, non? Ben. Podes saltar, non? O de Seguimos con para discurso. controlar os nervios. Eu, a esta persoa, despois xa lle distí, Alberto, pero eu, mira, eu cada vez que inicio un directo aquí, estou nervioso. E iso é bo, porque estar nervioso a mí faime estar alerta. É dicir, eu penso que estar un pouco nervioso non é malo, sempre e cando saibas controlar tamén os nervios. É dicir, se ti días unha persona que se pon nerviosa e de repente os nervios te levan a quedarte en branco, pois entón tómate algo antes do exame para relaxarte. Pero esa situación de nervios, eu incluso cando faigo agora que estou practicando as simulacións da exposición que vou ter que facer de escola de idiomas, cando empezo aquí na miña casa xa me poño algo nervioso porque estou pensando como vou facer diante do tribunal. E a min eses nervios, eses pouquiños nervios, a min axúdame polo menos. Xa digo, a min é o que me fai estar alerta, de estar algo nervioso e ter as cousas controladas, porque se non esteas nervioso, eu, por exemplo, non estou nervioso se non preparei nada. Se non preparei nada, pois, pa que vou estar nervioso? Porque non preparei nada, pero se o preparas, eu penso que é normal estar algo nervioso. Me preguntaba Paula directamente aí no directo que ela esa que preguntaba que leva moi mal os nervios. Eu recomendaría, sobre todo, na parte de ler, non tes nin sequera que poñerte nerviosa, porque é unha proba que xa fixeches. Que xa tes escrita e únicamente tes que ir lendo unha cousa detrás de outra. Non é nada que che vayan a avaliar no momento, que tiñas que pensar no momento, é ler. Entonces, colles o papel e vas lendo unha cousa detrás de outra. O mellor que poidas. Se podes ir un pouco máis relaxada, pois ben, pero non é nada que che meta aí presión, porque ler é coller o papel e ler.
Como preparas a parte de programación e unidade didáctica? Eu o que faría, se levas mal os nervios, é intentar practicar moito na casa, con alguén, é dicir, que che vai a escoitar. Un compañeiro, amigo e demais, que che escoiten, que estén diante, que fagan como de tribunal. E practicalo moitas veces, vale? Porque eso tamén che vai ir axudando a ir collendo ti unha certa seguridade á hora de enfrentarte ao proceso. E como di Pablo, eu antes do directo aquí tamén, ou antes de gravar un podcast, sempre estás así un pouquiño un ruse, non? De ver como vai a cousa. Entonces, creo que ter un pouco de nervio está ben, demasiados non, porque ao final fai que nos bloqueemos, non? Entonces, intentar buscar a maneira para non chegar ao límite, ter uns poucos, pero os necesarios para que a cousa flúa. Esa de Julio García xa respondeu Alberto, que estou vendo aí dos Vale. comentarios de texto. Responde a esa. Se non sabes a obra a que pertence é motivo de suspenso. Julio, eu aprobei non din unha coas obras. Incluso nunha arrisquei tanto. A ver, non estás obrigado a poñer autor e obra. Hai moita xente que o vai saber, o autor e obra, e lóxicamente vai recibir un plus. Pero ti por non poñelo, aquí está o claro exemplo, non vas suspender. Outra cousa é que teñes que situar, non sei, un autor nas vanguardas e o vai a situar no Rexurdimento ou na Idade Media, para que me entendas. Pero se faz unha aproximación, aínda que non digas concretamente de quen é a obra e quen é o autor, eu, por exemplo, ese texto no que eu non vin a segunda parte, que había un poema, era da miña colega de sindicato Mercedes Queixas. E non pasou nada, é dicir, eu non recoñecín o texto de Mercedes Queixas, houbo xente que sí, a maioría de feito recoñeceuno, e eu aprobei igual ese ano sen recoñecer o texto de Mercedes Queixas. Entón, iso, eu penso que non é motivo de suspenso non coñecelo, vamos. Ben, contesto eu a de Enrique, eu creo que sí, que hai que levar todo, porque aínda que entregaras, ou como vai baremar o propio tribunal, e o tribunal non ten acceso a esa información, entonces poder levar incluso os certificados sacados dos cursos feitos en educación. E despois, Sí, os que cursos decía hai que Nicolás, leválos, aínda que estean no expediente, sí, tedes que todos, leválos igual os cursos. que tampouco pasa nada, é dicir, é únicamente imprimir os certificados dúas veces, un como original, outro como copia, e compúlsano ali nese momento, que non é problema. E despois, os que traballastes este ano por primeira vez, causa excepcional este ano polo tema de coronavirus, non é necesario presentarse para manter o posto, vale? E incluso Nin tampouco tedes que teríades que facer nada. presentarvos. No, Que e hai moita tampouco sería xente que lógico que vos pregunta iso. presentárades, porque ao final estades consolidando o posto despois da oposición. Polo tanto, como xa pasou o prazo, non podedes tervos matriculado na oposición para mantervos en listas, vale? Entonces, se fose un ano normal, como ao peche xa foi fai tempo, non terías nin sequera que presentarvos tampouco, vale? Pero un ano normal sí que teredes que presentarvos. E que máis? Que había algunha dúbida dos méritos. Se volves a preguntar, Tita, porque non temos acceso, bueno, estará arriba, pero... sí, xa me vin. Tes que poñer, da igual, poñer un ano e 3 meses ou 15 meses. Se traballas na privada, ao final é o mismo. Un ano e 3 meses son 15 meses, Sí, así iso... que a hora de contalo, multiplicas 15 polo que vale cada mes. Sí, É o mesmo. de feito eu lembro, na folla de baremo creo que che pon meses e anos, pode ser. Non me acordo se pone meses e anos ou anos Sí, e pero meses, sí, ou algo todo diso meses. pon, o sea, tampouco... Depois aí veixo alguén que pregunta se é importante poñer a biografía, xa falaches diso. A ver, se a pos restar non che vai restar, é algo que pose maiores. Se non a pos tampouco va a suspender como antes se non recoñeces o autor. Pero eu Alberto, penso que dixo que nunca puxera biografía. Eu No. nunca puxen biografía tampouco. Eu sei que fixen o que dicías ti da contextualizar a materia no currículo, iso sí, pero o da bibliografía nunca o puxen, porque tampouco se ti levas temas que son teus ou non sei que bibliografía pos. Sí, tampouco o vexo tan... Bueno, únicamente consulten algún libro, pero tampouco, eu creo que tampouco é Ou que necesario. fai referencia a algún autor, pero tampouco o vexo tan necesario, tampouco. Ben, quédanos aquí unha grande a de Bea, que non sei se queres darlle ti. Para a adquisición de nova especialidade, a convocatoria di que a proba consistirá na exposición oral dun tema, si, patatín, patatán, exposición, tal. Esta defensa debe orientarse como se tratase da presentación dunha unidade didáctica ou é meramente a exposición dun tema teórico.
Eu aquí diría que ti podes enfocalo. Home, eu desde logo penso que o relacionaría co currículum e cos obxectivos e todo isto, non? Pero eu penso que podes enfocalo como ti consideres, é dicir, vanche sacar un tema, facer un tema como unha unidade didáctica, sí, poderías expoñelo, pero non sei, é o de sempre, canto máis innovador sexas e ti diferentes do resto de participantes, mellor. E ti Eu simplemente creo, che van sacar un tema que vas ter que expoñer. Entón, eu relacionaría co currículum, cos obxectivos da materia, etc. E iría expoñendo e tamén nos relacionaría, pois non sei, sí, que eu supoño que se refire Alberto a se incluirías, por exemplo, actividades relacionadas con ese tema que farías na clase, supoño que se refire a iso. eu, Eu eu, faría. eu incluiría, sí, a ver, eu presentaría, prepararía o tema, se tivese que presentarme a cambio de especialidade, me presentaría o tema con toda a información dun tema da parte 1 dunha posición normal, pero a maiores, é dicir, non me centraría na hora completa nese tema expoñelo teóricamente, senón a maiores incorporaría toda a parte do currículo. Pero non, é dicir, non como unha unidade didáctica, senón, vale, pois en que curso se traballa, con que actividades podo traballar este tema, é dicir, para que tamén se vexa que non únicamente sabes o tema en sí, senón tamén adaptado ao currículum da materia ou materia que queres adquirir a especialidade. Entón, eu intentaría facer un híbrido entre as dúas cousas. Nin só o da unidade, nin só do tema. Base do tema e a partir de aí relacionado co currículum a través de actividades, non unha unidade concreta, senón, bueno, que cursos traballamos isto e con que actividades podemos traballalo. Vale, pois nada, eu penso Aquí, que podemos despedir xa o directo, Alberto. sí. Se queda Vai algunha fallo do sorteo, pregunta... queda algunha pregunta, pero en canto faço o sorteo vou na respondendo, se che parece. Vale, a Paréceche? ver, po sorteo, mentras así, sí, moi ben, porque así facemos tempo mentras a xente escribe, que Facemos as dúas cousas. sempre hai problemas. Primeiro, lembrade, se queredes ter máis opcións de gañar o amplificador de son, podedes unirvos á canle, vale? Unirvos á canle, no botón que aparece por aquí debaixo do vídeo que estades vendo, pon unirse, pulsades aí, unidesvos e ides ter, vou poñer o máximo de posibilidades para a xente que sexa membro, a ver se dunha vez lle toca algún membro, porque xa van moitos sorteos e non lle toca a ningún, me parece. Entón vou poñer as máximas posibilidades para os membros. Despois, lembrade, se non vos suscribistes a Twitch, se non nos seguides en Twitch, seguídenos en Twitch. Aparece a ligazón por aí no chat, apareceu 50 veces, puxeneu tamén algunha vez. O de Twitch imos empezar a facer directos habitualmente, así que se quedan preguntas aquí non vos preocupedes. Por exemplo, mañá vou estar eu en directo en Twitch. Unha hora, máis ou menos, e aí vou responder todo o que queirades ás persoas que vos conectedes nese momento ao directo. Funciona o tema do chat, xa digo, moito mellor que aquí, porque o chat non hai lag, non hai retraso, é todo momentáneo, entón funciona moito mellor para resolver dúbidas, sinceramente, polo que levo probado ata agora. Entón nada, o que debedes poñer para participar no sorteo, penso que non se me quedou nada, non, Alberto? Ou si, que me levantes a man ou non? Te vexo como a levantar, No. pensei que estás pedindo vez. No, despois cando remates respondes preguntas en canto a xente Vale. prepara para o sorteo. Vale, entón, nada, no chat poñede, pois, por exemplo, xa que é un amplificador de son, imos poñer agora unha palabra fácil que vai ser, deixadme, teño que volver aquí, vai ser a palabra son. Así que, ademais de escribir son no chat, lembrade seguirnos tamén en Twitch, vale? E nada, escribide a palabra son no chat cando queirades. Vale, xa están. Ben, en canto entón eu vou respondendo aquí dúbidas que había. Keka preguntaba, nas táboas que preparas de distribución por tribunais, cando pos os datos estadísticos, que che parece mellor, que haxa moita xente nova ou que haxa moitos de outros anos? A ver, este ano vai ser un ano especial. Por qué? Porque ao non ser obrigatorio presentarse, eu creo que se vai presentar pouca xente, en xeral, en calqueira especialidade. Polo tanto, se as tedes preparadas ou medianamente preparadas, eu creo que é un bo ano para intentalo. É dicir, me parece que este ano é o bo. Porque, aínda que non haxa moitas prazas comparadas con anos anteriores, o ter a posibilidade de non loitar con moita xente é bo. Que é o que pasaba outros anos? Pois se había moita xente no teu tribunal que deixaba o examen en branco, interesaba que estivera no teu tribunal porque así había máis prazas nese tribunal. O número de prazas distribúense entre os tribunais en función da xente que se presentaba. Vale? Neste caso, como non hai presentación, entre a xente que se presenta o primeiro día.
Entonces, en función deso, vanse distribuir as plazas entre os tribunais. Entonces, que interesa? Pois depende. Eu creo que este ano toda a xente que se presente vai a ter máis ou menos preparado. Haberá xente que o teña pouco, pero presentarás igual por intentalo, porque un ano que eso, haberá moita xente que non o ten preparado, que non se vai presentar, incluso xente que este en listas de anos anteriores, e a xente nova entendo que sí que se presentará, pero hai moita xente nova que tampouco o ten preparado. Entonces, depende cada caso, non influe tanto que haxa moita xente ou pouca. Influe máis como levades cada un. Vale? Máis cousas que había por aquí. Os cursos que das para apartado de outros méritos caducan? Non. É dicir, eu presentei cursos de cando estaba na carreira, así que non caducan. Aí poden ser de anos antes. Demais, solamente sirven para méritos os centros públicos e privados. Se traballas nunha escola privada que non sexa pola Xunta, iso non conta para méritos, verdade? Eu entendo que non, pero non que o diga Pablo. No, penso que non, Pensas que tampouco, vale. E despois o De certificado todas B2 de maneiras, inglés vale. todo o que Sí, conta diso está bastante claro na convocatoria. Xa sí, debaixo o que dicías ti aparece aí todo o que conta o que non. claro, aparece referenciado, así que eu revisaría aí. E despois o certificado B2 de inglés vale 1 ou 1,5 puntos. Pois non recordo, pero miro, porque tiña aquí na convocatoria. O B2... O B2? O B2 son 0,5, non? Sí. 1,2,4. 0,5, non me O acordo. B2, Non, os títulos non miro B2 de cada vez. son 0,5 no 2,4. No 2,4 titulacións de ensinanzas de régimen especial, por cada certificado de nivel avanzado equivalente a escola de idiomas 0,5. Que é o B2, Ainda que aí poña avanzado, non pensedes É que o é o B2. C1. É o B2. É o B2. Aquí, o que pon aquí B2 de outras linguas, estes son Sí, por iso outros tamén é. titulacións, vale? Sí. Pero tamén é 0,5, Se non é de vale? Non escolas que de son idiomas. 1,5. Vale, e a relación dos temas co currículum referidos a todos os cursos de secundaria, sí, secundario ou bacharelato, onde se imparta esa especialidade, vale? Pode ser a ESO, bacharelato, onde se imparta especialidades, e de FP, pois, FP. Tanto o mundo aí contestando coas preguntas e co sorteo, e creo que non quedaron aí ningunha pregunta máis pendente. Vale, pois eu penso que lle pode dar xa tamén o sorteo, así que moita sorte a todo o mundo. Aí vai. É un rapaz, aparecerá en breve no chat. Non sei se é... Aí vai. Gañou Juan Carlos Prieto Castelo. Vale, Juan Carlos, pois nada, neste caso, igual que a gañadora do primeiro sorteo, tense que poñer en contacto con Alberto. Juan Carlos, escríbeme o meu correo electrónico que che vou deixar agora mesmo no chat. pablo@profesoradogalicia.com. María Castro, non sei que está dicindo aí do nivel C1. A ver, vou explicar, se o explicamos 50.000 veces, pero outra vez máis. O nivel avanzado que pide o baremo das oposicións é o B2, sen ninguna Da Escola de dúbida. Idiomas. Da Escola de Idiomas. Sen Aquí, ninguna dominio de dúbida. outras linguas estranxeiras, o nivel C1 e C2 serían por outros lados, Sí. vale? Pero da Escola de Idiomas, cando a orde se refire a avanzado, é o B2. Está explicado, se lle das un pouco para baixo, Alberto. Sí, no 2,4, aquí vou. Sí. Busca aí, aí. penso que é no 10 ou no 11. 2,4, aquí estarei, subepígrafe, 232, No 10 ou xusto no despois. 11. Aí, no, estaba arriba. Arriba. Aquí. Aí, epígrafe No epígrafe 2,4b, únicamente se baremarán os certificados das escolas oficiais de idiomas equivalentes ao B2. É dicir, o certificado de actitude, o nivel avanzado B2 e o nivel intermedio B2. Vale, nese caso, 2,4b solo B2. Vale, B2, aínda que poña avanzado. Pon avanzado porque antes, cando se fixo o baremo, non existía aínda C1. Entón, por iso fai referencia a avanzado como B2. Fixadevos aquí, o certificado de nivel avanzado C1 ou C2 da Escola Oficial de Idiomas barémase nos subepígrafes 311 ou 312. Directamente na propia convocatoria aparece todo resolto cas dúbidas Sí, e demais. a maioría das dúbidas resolvense na convocatoria. Pero ben, está ben tamén que pregunten, Alberto, senón non estaríamos nós aquí para contestar as preguntas. Sí, pero bueno, tamén ir ensinando de que, é dicir, todo se pode ir aprendendo. Sí, eu penso que últimamente que non inventamos as respostas. Sí, me dicindo moita xente que aprende moito cos directos e estas cousas, así que iso é
É boa cousa. Nada, pois eu penso que podemos xa despedir o directo. Non sei se queres dicirti algo ou douche a palabra por última vez. Pois Alberto. nada, é dicir, eu creo que graciñas a todos por estar hoxe por aquí. Espero poder vervos ou preguntar ou calquera cousa que teñades. Xa me... Ui, aquí invertín a pantalla. Non te preocupes. Bueno, pois nada, que calqueira cousa ou así que dúbida que teñades me preguntades por redes sociais ou así ou a través do Discord e intento resolvelas, vale? Moi ben, pois nada, Espero que aprovedes a maior cantidad de xente posible tamén. aí para as mariscadas. Pois Sí. nada, moitas grazas Alberto polo directo, 2 horas e media estiveches aquí. Penso que te ganaches unha invitación a algo pola miña parte que me vas dicir, xa me debes non sei cantas. Efectivamente, para algún día caerá. E nada, xa sabedes, igual que Alberto estará aí no Discord respondendo, pois eu estarei na canle de Twitch, pero mañá, a miña idea era hoxe despois deste directo, pero a verdade é que estou reventado, así que vémonos mañá en Twitch ou no Discord ou onde queirades, que xa sabedes que somos fáciles de atopar. Veña, un saúdo, vémonos no seguinte directo, que vai ser o 26 de maio en principio, a non ser que haxa cambios, sobre comisións de saúde e comisións de conciliación. Veña, boa noite a todos e todas. Boa noite, Troviño.